Bueno, moi bo día a todos e a todas. É un placer para min, en calidade de presidente da Fundación Galiza Sempre, abrir estas xornadas organizadas conxuntamente co Bloque Nacionalista Galego, coas que lembramos valorizamos un dos fitos máis relevantes da historia do nacionalismo contemporáneo. Como sabedes, neste ano 2026 cúmprense 50 anos do nacemento do Consello de Forzas Políticas Galegas. En este mesmo mes de abril cúmprense 50 anos da aprobación da súa derivada político-práctica, as bases constitucionais para a participación da nación galega nun pacto federal e de goberno provisorio galego e o proxecto provisionario de medidas económicas para un programa de goberno galego. O primeiro destes documentos, autoría do finado Xosé Vilas Nogueira, e o segundo, autoría de Camilo Nogueira e Ramón López Suevos. Estes dous documentos foron a resposta táctica do nacionalismo galego para un momento histórico moi concreto. Tras a morte de Franco, o nacionalismo galego tiña claro que a única forma de que Galiza existira no proceso político que se abría era a través da actuación conxunta de forzas políticas propias e non como apéndice de ningunha das supostas estrategias de ruptura españolas. Aquela xeración de nacionalistas era plenamente consciente do perigo que existía de que as reivindicacións nacionais galegas ficaran diluídas nunha dialéctica exclusivamente de franquistas españois versus antifranquistas españois. Nese contexto, o nacionalismo galego movía a ficha formulando unha proposta que, de poder concretarse, permitiría avanzar cara á consecución dunha maior cota de soberanía e democracia para o noso país. As bases constitucionais foron, pois, a concreción da alternativa nacionalista e de ruptura democrática na Galiza. Non foron un texto doutrinal, con vontade de fixar un posicionamento estratégico, senón un programa táctico adaptado àquela conxuntura de descomposición do franquismo. Este proceso desenvolveríase nun momento de grandes incertezas, mas tamén de grandes esperanzas. Porén, a medida que a reforma se consolidaba, resultaba máis evidente que nos deseños das forzas estatais os dereitos nacionais de Galiza nin estaban nin se agardaban. Aquela esquerda española, que cando menos nominalmente chegara a defender o dereito á autodeterminación das nacións sin Estado e unha ruptura democrática co franquismo, agora pactaba unha transición que omitía ambas. Na Galiza, só o nacionalismo ficou até o final defendendo unha ruptura real co réxime. A esquerda española acataba a bandeira rojigualda como máxima expresión dunha unidade de España que negaba a súa plurinacionalidade e se consagraba como indivisível. Aceptaba o Borbón como herdeiro político do dictador. Daba o visto bo a unha amnesia colectiva sobre os crimes do franquismo. Renunciaba á laicidade do Estado e asumía o capitalismo como único sistema lexítimo. Mais de todo iso e de moito máis, falaranos de seguro hoxe, en primeira persoa, Francisco Rodríguez e Pilar Allegue, conducidos por María Ovelleiro na primeira das mesas desta xornada. Cando hoxe vemos determinados comportamentos pouco democráticos, antes ainda estábamos falando dun deles, no exército español, na cúpula eclesiástica, na xudicatura ou en determinada elite empresarial que fixo fortuna a calor do franquismo, sabemos que eses comportamentos non caeron do ceo. Daqueles polvos de non ruptura democrática, esta lameira. Os custes daquela non ruptura aínda estamos a pagar hoxe, e diso, de seguro que tamén nos falarán Mario Zubiaga, de Euskal Herria Bildu e bo amigo de Galiza, Edna Strens, de Esquerra Republicana de Cataluña, e o noso portavoz no Congreso, Néstor Rego, conducidos todos por Carme Vidal na segunda e última das palestras destas xornadas. Aínda que hoxe estamos a lembrar aquí un fito histórico, para nós o espírito das bases constitucionais non é un vestixio do pasado, senón que é algo moi actual. Hai 50 anos o nacionalismo galego fixo o que sempre fixera e o que eu creo que debemos seguir a facer. Acumular forzas baixo un programa de mínimos, formular propostas tácticas incardinadas na orientación estratégica correcta e traballar social e institucionalmente de cara a conquistar un futuro de liberdade, democracia, xustiza social e progreso para o pobo galego.
Medio século despois daquelas bases constitucionais, o nacionalismo galego ten que ser capaz de reactualizar a súa proposta táctica para este momento concreto. Un momento moi diferente, mas tamén moi complexo e moi volátil na xeopolítica mundial e tamén no ámbito político estatal e nacional. Temos a obriga colectiva de sermos audaces, de non autolimitarnos neste ámbito e de ter ambición de país. E o primeiro paso para que unha idea avance é formulala con claridade, defendela con convicción e pedagogía. Mais diso e de outras cousas falaranos tamén de seguro a continuación a portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón. Con ela vos deixo. Moitas gracias. Ben, pois moi bo día a todos e a todas. Moitísimas grazas por acudir a esta xornada. Sei que é un esforzo levantarse o sábado pola mañá e vir até aquí para un acto no que facemos memoria e no que reflexionamos sobre o papel do nacionalismo galego nunha etapa tan relevante como foi a transición, que evidentemente non só marcou o noso pasado, sino que tamén está marcando o noso presente e condiciona dunha maneira moi clara o noso futuro. E eu quero parabenizar a organización deste acto e moi especialmente a Rubén Cela, que sei moi ben do seu empeño, tamén da dedicación por esta xornada, unha xornada que creo que é moi importante porque un pobo ou unha organización que descoñece de onde ven é difícil que poda saber cara onde vai. E afortunadamente no BNG temos memoria, temos o rumbo claro e imos na boa dirección, sumando cada vez máis apoio social e electoral. E eu, mentres preparaba esta intervención, pensaba nunha metáfora que utilizo moitas veces coa miña filla Icía para xustificarlle por que en determinados momentos, aínda que non este con ela, estou na acompañando. Eu dígolle que temos como unha especie de fío, que neste caso é invisible, que nos une, entón eu sempre estou ao seu carón. E eu creo que algo parecido pasa coa historia dos povos. Temos unha especie de fío, neste caso de dignidade, que nos une con outras xeracións e con outras etapas históricas. Ese fío de dignidade é o que nos leva ao ano 1931, cando na Segunda República o Seminario de Estudos Galegos xa formulaba unha proposta de anteproxecto de estatuto que defendía unha Galiza con capacidade para decidir sobre os seus asuntos máis relevantes. Ese fío vai a continuar despois no ano 1944 en Montevideo, cando Castelao impulsa a constitución do Consello de Galiza, o primeiro goberno galego no exilio, un Consello de Galiza que tiña como misión salvagardar a vontade do pobo galego naquel referéndum do Estatuto celebrado o 28 de xuño de 1936, pouco antes de que o golpe militar fundira a negro as liberdades, a democracia e os dereitos das nacións por case 40 anos. E quero resaltar que o Consello de Galiza é un fito histórico e político relevante, porque representa a necesidade de existir cando todo é negado. Entre outras cousas, ese Consello instaba a irmandade e unidade cos gobernos vascos e cataláns no exilio para sumar forza nas defensa dos dereitos nacionais en igualdade de condicións. Defendía o dereito de autodeterminación dentro dun Estado plurinacional republicano. E hoxe podemos decir que esa acta fundacional do Consello de Galiza continúa a ser un documento ambicioso de confianza e amor ao país e, sobre todo, expresa a vontade de defender a Galiza ante todo e, sobre todo, nas circunstancias máis duras. Un Consello de Galiza que presidía Castelao, a quen seguimos reivindicando por dereito e por dignidade como primeiro presidente da Galiza, por moito que queiran negalo.
Ese fío tamén nos une ao 7 de abril de 1976, cando se aproban e presentan dous documentos, as bases constitucionais para a participación da nación galega nun pacto federal e de goberno provisorio galego e o proxecto de medidas económicos. Dous documentos que nacen dunha idea que é a idea de unir a diferentes organizacións políticas que cristalizara no Consello de Forzas Políticas Galegas. Un consello onde converxeron organizacións diversas, mais que compartían unha idea común, que Galiza tiña que ter unha proposta de ruptura co réxime franquista. Esta proposta de bases constitucionais bebe tamén, está unida por ese fío de dignidade con Castelao e co Consello de Galiza. Representa unha liña clara de continuidade que se basea na confianza no país, na defensa dun proxecto ambicioso pro seu futuro e na necesidade de reivindicar e defender os nosos dereitos como pobo si queremos avanzar. Pasaron, xa o decía Rubén, 50 anos desde a elaboración desas bases constitucionais e, evidentemente, Galiza e o mundo cambiaron moito. Pero hai unha cousa que non cambiou: a necesidade de avanzar no recoñecemento real do Estado español como un Estado plurinacional no que existen nacións como Galiza, que temos o dereito, pero tamén a necesidade de poder decidir sobre o noso para poder progresar e avanzar colectivamente. Por eso, nós non nos cansaremos nunca de reivindicalo e de decilo, que queiran que non, Galiza é unha nación. Van a falar hoxe aquí dúas persoas, como son Francisco Rodríguez ou Pilar Allegue, que viviron esa época. Creo que a eles e a elas lles toca contextualizalas históricamente. Mais sí que me gustaría deixar neste acto algunhas reflexións que creo que nos deixa ese momento e todo o que pasou con posterioridade. A primeira reflexión sería a importancia da unidade do nacionalismo. De feito, a desunión coa que se presentaron as diversas forzas nacionalistas naquela altura nas eleccións de 1977 provocou que ningunha delas acadara representación e, en consecuencia, as bases constitucionais nin tan siquera puideron ser defendidas naquelas cortes que se converteron en constituíntes. Así que aquí creo que temos unha primeira lección que debe quedarnos gravada a lume vivo. O nacionalismo galego só pode ter éxito nesta etapa histórica mediante a unión organizativa e política. Toda división ou fragmentación resultaría un atranco e unha regresión. Hoxe, afortunadamente, a práctica totalidade do nacionalismo galego actuante está unido no BNG. E creo que aquí está unha das claves do noso éxito e do noso ascenso actual. Teño a convicción de que esa unidade é un valor que temos que coidar, que cultivar e que ampliar, porque sería un erro histórico imperdonable non facelo. A unidade é, desde logo, a nosa gran fortaleza. A segunda reflexión sobre estas bases constitucionais é que, primeiro, evidenciaban algo que marca ao nacionalismo, que eu creo que ten unha cultura política elevada e capacidade para poder presentar alternativas. Pero tamén é certo que naquela altura evidenciaron unha debilidade importante, a nosa febleza social. Unha debilidade que quizáis fixo máis dano que a propia fragmentación, porque está demostrado que sen pobo non hai nación. Por iso, nesta etapa histórica, a misión máis relevante do nacionalismo galego é incorporar cada vez a máis pobo, ampliar a militancia do BNG, ensanchar a nosa base social e gañar máis apoio electoral, porque sin este é imposible dar pasos cara adiante e contribuir dunha maneira efectiva á defensa de Galiza e á defensa da xente deste país nun momento tan complexo e tan cheo de incertezas. E paso xa á terceira reflexión, que ten que ver co noso presente.
Pasaron 50 anos e vemos que pouco se avanzou para que os galegos e galegas teñamos nas nosas mans a capacidade de decidir sobre aqueles asuntos que nos afectan. Temos un estatuto que o BNG sempre dixo que nos queda pequeno, que é un traxe estreito para as nosas aspiracións, pero para as nosas necesidade, pero ao mesmo tempo temos que denunciar que 45 anos despois da súa aprobación, nin tan siquera ese marco está cumprido. E ese incumprimento é un reflexo claro de como as forzas estatais non confían no país e abrazan un centralismo madrileño que é letal para Galiza. E esa desidia e deixación de funcións acaba convertendo a Galiza nunha nacionalidade histórica de segunda. Por qué? Pois porque, a pesar de que no plano formal a Constitución nos recoñece como nacionalidade histórica igual que a Euskadi e Cataluña, nas últimas décadas estas dúas nacións aumentaron o seu autogoberno de forma moito máis intensa que Galiza, convertendo o noso país na nacionalidade histórica cun menor nivel de desenvolvemento do seu autogoberno. Esta fenda non deixa de medrar, a pesar de que non hai ni unha soa razón que explique por que Galiza ten que estar por detrás de Euskadi e Cataluña en materia de autogoberno. Trátase dun agravio cara ao noso país que se traduce en cousas tan prácticas como que Galiza é a única nacionalidade histórica sen competencias en materia de tráfico, sen policía propio, sen un sistema de tren de proximidade ou que vai ficar sen representación na UNESCO, só por poñer algúns exemplos. Non existe ningún argumento, nin de tipo legal, nin de tipo político, que xustifique que Euskadi e Cataluña poidan exercer esas competencias e Galiza non. Detrás desto tamén hai unha responsabilidade moi importante de quen estivo casi de maneira continuada estes últimos 40 anos no goberno da Xunta, demostrándonos incompetencia e deslealdade con Galiza. Esa incompetencia e deslealdade do PP que ten consecuencias. Fixádevos, os gobernos de Feijóo e de Rueda conseguiron en 17 anos a frioleira de unha competencia. Este debate que tivemos sobre o Estado da Nación, tamén Rueda fíxonos unha revelación, non? Porque nos dixo que só pedían aquelas nas que creían que o podían facer mellor que o Estado. E eu dixen, menuda declaración de incompetencia. Menuda declaración de incompetencia. Galiza, unha nova competencia, e nos últimos anos Euskadi conseguiu 15 nos últimos anos Euskadi conseguiu 31 novas competencias e Cataluña 16. Evidentemente, aquí as responsabilidades son compartidas, porque sabemos que o bipartidismo, cando se trata de discriminar a Galiza, actúan como dúas gotas de auga. E aí temos a PP e a PSOE repetindo sempre o mesmo guión. Cando gobernan no Estado, nada para Galiza, cando están na oposición, reclaman. Eu creo que temos un exemplo de libro ca AP9. Non? Cando o Partido Popular gobernaba en Madrid, o que facía era vetar o debate da transferencia da AP9. E o PSOE rasgábase as vestiduras. Agora goberna o Partido Socialista e o que fan é repetir ese guión de discriminación. O que decimos desde o BNG é que isto non pode continuar así, que Galiza precisa recuperar a iniciativa. O noso país leva demasiado tempo no máis absoluto desleixo e parálise neste ámbito e é o momento de impulsar unha axenda institucional e social de traspaso de competencias a Galiza. E se o Partido Popular non fai ese traballo, farao o BNG. Farémolo porque hai que, aínda que este non é o noso marco, sabemos da importancia que ten calquer avance na dirección correcta, por pequeno que nos poida parecer. E farémolo porque estamos convencidos e convencidas de que existe unha maioría social en Galiza que vote o que vote é consciente de que maior nivel de autogoberno significa maior benestar para o noso país. Por iso, ao longo deste 2026, o BNG, de forma conxunta coa Fundación Galiza Sempre, inicia un traballo que vai a concluir con 2 documentos propositivos. O primeiro será
a análise máis exhaustiva que se ten feito até o de agora das competencias que Galiza podería asumir mañá sen necesidade de modificar ni unha soa coma do actual marco competencial. Imos analizar unha a unha máis das 50 novas competencias que poderíamos ter porque ou ben xa están recollidas no Estatuto ou son competencias que se exercen outras comunidades autónomas ou porque foron acordos xa no Parlamento para solicitar a súa transferencia. Estou a falar de materias como ferrocarril, autoestradas, portos de interese xeral, aeroportos, tráfico, meteoroloxía, inspección de traballo, salvamento marítimo e loita contra a contaminación mariña, centros de investigación, ingreso mínimo vital, inmigración, financiamento ou enerxía. Imos poñer ao Partido Popular ante o espello e terá que explicarlle á sociedade galega por que non quere asumir unhas competencias para as que non existe ningún tipo de impedimento legal. Tamén somos conscientes de que a asunción destas novas competencias, por importantes que sexan, non van a solucionar todos os nosos problemas porque temos moitos problemas estruturais que están provocados pola dependencia política e económica da nosa nación. Mais, con todo, conseguir ese avance significaría camiñar na dirección correcta. E isto é algo que o nacionalismo galego considera importante porque que Galiza avance para nós é sempre algo relevante. En todo caso, o noso traballo non rematará aquí. Para o BNG, o marco autonómico sempre foi un traxe estreito. Por iso, poñeremos, antes de que se finalice este ano, unha proposta actualizada de novo estatus político para o noso país. Imos facer algo que tamén é certo que non é novo na historia do nacionalismo. Fixo o Partido Galeguista coas súas propostas e impulso o Estatuto de Galiza de 1936, fixérono hai 50 anos coas bases constitucionais e tamén o faría o BNG na etapa máis contemporánea, coa súa proposta de lei de bases, coa proposta de Estatuto de Nación que impulsamos no ano 2005 ou, máis recentemente, coas bases democráticas para unha nova Galiza impulsadas en 2017. O que queda claro é que unha década despois deste último documento, cumpre actualizar a nosa proposta táctica neste momento a un contexto histórico diferente. E xa remato coa que sería a última reflexión sobre estas leccións que, desde a miña opinión, nos deixou esta etapa e todo o que pasou con posterioridade. E unha importante é a necesidade de analizar ben cada momento histórico e ter capacidade para actuar no presente en función desa realidade. E creo que precisamente temos o exemplo do que pasou despois das bases constitucionais con esa proposta que se presentaba no ano 1987 de lei de bases. Unha lei de bases que non se presentou como cal era o programa político dese momento do nacionalismo, sino que quería ser unha proposta de mínimos que todas as forzas políticas galegas puideran asumir para un obxectivo moi claro, que era a defensa de Galiza e evitar que se deteriorara aínda máis a nosa base económica, a nosa base social ou a nosa base cultural e lingüística. E hai unhas palabras que me acompañan sempre de Bautista Álvarez, que deixou impresas nun documento desa lei de bases. Decía: a conciencia das limitacións impostas non debe ser pretexto para renunciar ás armas que temos na man. Subterfuxio que frecuentemente esvara a utopía ideoloxista. Se é certo que as árbores impiden a visión do bosque, non é menos exacto que o bosque empece a máis das veces a percepción das árbores. Só a adecuada utilización do realismo político, virtude, por suposto, revolucionaria, a intelixente combinación de táctica e estrategia permite armonizar a procura de solucións inmediatas coa defensa de alternativas de maior alcance. Ninguén poderá acusar o BNG, que ten unha visión globalizadora de Galiza, de sacrificar o posible no presente polo desexable no futuro. Mais vale actuar algunha vez de curandeiros que agardar pasivamente o elixir para aplicalo no momento en que non quede terra para salvar.
acertaba o nacionalismo galego no ano 1987 e creo que acertaremos hoxe se seguimos ese fío de dignidade e as leccións que nos deixan toda esta etapa histórica e, desde logo, as sabias palabras de Bautista. Compañeiros e compañeiras, o BNG hoxe está máis forte que nunca e representamos a esperanza para moitísima xente no noso país e sabemos que temos todo por gañar. Por iso, imos seguir dando pasos adiante e iniciaremos unha nova xeira que vai a estar chea de loitas e de logros. Nesta primavera de 2026, na que todo florece, nós tamén florecemos e sentamos as bases da Galiza do porvir, unha nación orgullosa da súa identidade, da súa lingua, unha terra de paz e solidaridade, porque efectivamente sigue sendo necesario decir non á guerra imperialista e sí á paz, unha Galiza feminista e diversa, unha nación sen ataduras e sen límites. Galiza merece máis, Galiza merece o todo e nós poñémonos man á obra. Moitas grazas. Ben, pois, despois da intervención da portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, e do presidente da Fundación Galiza Sempre, Rubén Cela, continuamos afondando na relevancia histórica e tamén na vixencia de dous documentos que apostaron, por unha parte, por un modelo de desenvolvemento autocentrado na Galiza e, por outra parte, por defender que a soberanía residía no pobo galego. Falamos das bases constitucionais redactadas polo xurista e profesor Xosé Vilas Nogueira e, por outra parte, das medidas económicas redactadas por Camilo Nogueira e Ramón López Suevos. E para seguir coñecendo máis destes textos, imos conversar con dúas persoas que naquel momento pois eran dirixentes dentro do espazo do nacionalismo galego. Por unha parte, Francisco Rodríguez, que viña de ser expedientado e desterrado por motivos políticos a Cádiz, e por outra parte Pilar Allegue. Así que benvida e benvido. Pero antes de darvos a palabra e de comezar esta conversa, querería comentarvos que se quixerdes formular algunha pregunta tanto a Paco Rodríguez como a Pilar Allegue, podedes entregarlle, vamos dar desde a organización uns papeliños para apuntardes as preguntas que quixerdes formular. O rematar esta conversa, sei que temos tempo. Tamén lles pido certa brevidade nas respostas para que poidamos ter unha conversa máis fluida e o maior número de preguntas posible. Entón, quería comezar, Paco, tanto as bases constitucionais como as medidas económicas presentáronse cando viñas de ser desterrado a Cádiz, mais xa eras un dos dirixentes máis relevantes do nacionalismo naquel momento. Como explicas aquel contexto político, aquela correlación de forzas e a situación do nacionalismo no momento en que se presentaron as bases en 1976? Bueno, en primeiro lugar, eu quería dicer que é maua que non estea aquí López Suevos, porque sería quen podería... Pois, moi ben, en todo caso... Pois non... Recoñecer a importancia, vamos, crucial do seu traballo para, en aquel momento contextual, para que podésemos dotarnos de un instrumento como do que agora estamos a falar no plano económico, non? E afirmar que para min era o que podía facer contribucións máis acaídas para a explicación de Galiza como unha nación colonizada, así o fixo e así contribuiu, non? Por outra parte, dicer que levábamos uns meses após o asesinato de Moncho Reboiras. Iso pode dar unha idea de como estaba ambientalmente, do punto de vista anímico, a organización do nacionalismo naquel momento, non?
superar esa situación que tiña deteriorado gravemente a nosa estrutura organizativa, pois eu desde Cádiz sempre pensei que ia ser unha cousa dificultosa e longa. A miña admiración foi comprobar como había política seguía e que o nacionalismo non estaba quieto, non? Por lo tanto, eu diría que aí subliñar a capacidade de, como diría un tecnócrata da Unión Europea, de resiliencia, non? En segundo lugar, nós estábamos en unha batalla naquele momento por a introducción e a expansión social do nacionalismo, que para nós era vital. É dicir, sin pobo non hai nada que facer, sin organización social non hai nada que facer. Colleunos ese contexto da transición nese momento. Por eso, entre nós, estaba moi clara a idea, a mágoa, de que o franquismo, se durase 5 ou 6 anos máis, nos tería collidos en unha situación expansiva, socialmente, instrumentalmente moito mellor. E isto creo que é unha realidade que explica moitas das deficiencias que nos pudiéramos ter ou de escaseza de éxito nas iniciativas políticas. En terceiro lugar, dicir que Galicia estaba con núcleos urbanos, sobre todo, con unha oposición ao franquismo prácticamente maior, moitísimo maior que a da maioría do Estado. Só se podía comparar os núcleos en Euskadi, en Cataluña, un pouco en Madrid e algo en Asturias. De feito, eu en Cádiz quedei abrallado a diferencia que había con Ferrol. En Ferrol había unha introducción do españolismo de esquerdas brutal do punto de vista relativo. En Cádiz era un crego cristiá con os señores do PCR. Vamos, que ou unhas socialistas de Tierno Galván, profesoras catedráticas de instituto. Esa era a realidade da oposición en Cádiz. Entón, en ese contexto é onde nós temos que actuar, non? E hai depois un sector do franquismo, que era o que facía de políticos dependentes da burocracia do Estado, que foron os que se reconvertiron en UCD e no partido hexemónico en Galiza. Pero inicialmente o confronto foi con a esquerda española, porque na medida en que empezamos a disputar o espacio social da clase obreira, dos traballadores e do sector labrego, onde sí chegamos antes que ninguén, por esa visión colonizada sobre Galiza. Os labregos non merecían atención para un marxista españolizado, porque era xente propietaria, e ademais, mesmo se chegaron a tirar panfletos onde dicía que había que liberar a Galiza do dominio dos pazos. O sea, era esta visión como de país atrasado, donde os campesiños eran propietarios e, por lo tanto, non merecían atención para un marxista de pro. E este é o contexto e a dificultade. Moi ben. Pilar, quería preguntarche polo Consello de Forzas Políticas Galega, que foi de quen partiu esa idea de redactar tanto as bases como o proxecto económico. Nun primeiro momento, ese Consello estaba conformado polo Partido Galego Socialdemócrata, polo PSG e polo UPG, e despois, eso foi en xaneiro dos 76, posteriormente, en abril, sumáronse o MCG e o Partido Carlista, efectivamente. A que respondeu esa iniciativa de formar o Consello e que motivos políticos tiña? Vamos a ver, primeiramente quero dar as gracias a Rubén, a Fundación Galiza Sempre, por convidarnos a estar aquí diante de un público que, bueno, nos leva unha responsabilidade enorme, non? Moitas gracias, polo tanto, polo voso convite e por esta organización. Bueno, decir que en aquel tempo, na transición, desde o 75 ao 76, era obrigado para nós presentarnos políticamente, primeiro, diante do noso povo, segundo, diante das demais forzas políticas a nivel interno e a nivel externo, sexan ou non nacionalistas. O sentido, polo tanto, era
demostrar que Galiza tiña persoalidade política propia dende unha alternativa de ruptura e de democracia plurinacional, que estábamos por un proceso constituinte onde as nacións tuveramos a noso, digamos que, o noso lugar e a nosa reivindicación. Sin unha reivindicación política, sin estar as nosas peticións e reivindicacións, a soberanía, polo tanto, non tiña sentido. Era preciso crear un frente unido, primeiramente de forzas políticas galegas. E así, o Consello de Forzas Políticas Galegas vai a ter un programa que son as bases e que se ampliarán frente a toda a opción do españolismo que primeiramente estuveron pola ruptura, logo romperon esa opción e tragaron con todo o que era un franquismo anovado. A Plata Junta para nós foi un límite e unha confrontación permanente dende as nosas alternativas. As bases, polo tanto, foron un elemento fundamental para poder esclarecer a nosa posición. Paco, tes comentado no libro de conversas con Xosé Mexuto de A Nación Galega Existe que as bases constitucionais, digo expresamente, foron a forma de concretar un modelo de autodeterminación acorde coas circunstancias históricas. A que obxectivos tácticos estratéxicos responderon ás bases e ás medidas económicas e cal foi a orientación política de ambos os documentos? A ver, falaba antes, Pilar, de unha ruptura co réxime franquista, non? A ruptura co réxime franquista, lóxicamente, se era unha ruptura, teria que ter sido unha fórmula republicana, pero se hai unha fórmula republicana non é igual, non solamente non é igual, sino que é antitético e pode ser moi grave que a república seña unha república ad uso, non? Centralista, presidencialista. Temos os exemplos todos, incluso na Unión Europea, e sabemos de que vai iso, non? Entón, o que se trataba era de deixar ben clara unha opción nacionalista tácticamente asumível polo corpo social galego maioritariamente, non? É dizer, poñer á altura dunha conciencia social que se poda traballar o elemento, ou a alternativa política, non? De feito, decíase antes que podía haber partidos políticos na Galiza que, sin seren nacionalistas, puderen aceptar unha cousa así, polo menos en aquel contexto, non? E, efectivamente, non solamente fomos partidos nacionalistas, inicialmente sí, e finalmente tamén, eso que quede claro, pero houve unha adhesión de un partido como o carlista, que xogaba dentro dun campo rupturista e non integración no réximen anterior, e o movimento comunista, que tamén xogaba a estar en todas partes de unha maneira moito máis oportunista, non? Pero, bueno, o que sí é importante é que se trataba de establecer un federalismo xenuíno, é dicir, onde a soberanía real estivese nas nacións, sin negar a unha unidade entre iguais, non? Como sabedes que sempre no debate social o que sae é, home, debemos estar todos unidos, esta ideoloxía, non? Que combatela, pois, directamente, se pode fundamentar só en explicacións causais de como foi a historia ou ben en análises que son certas, pero que para a xente son moi difíciles de asumir, non? Nós mesmos sabíamos que un partido, incluso que se autoproclame comunista, tenno moi difícil en unha sociedade como era a estrutura social galega, aínda naquele momento histórico, con unha gran base labrega e campesiña, ser unha opción maioritaria da sociedade. Por iso,
Nós sabíamos que solamente con unidade dentro dun frente político nacionalista, pero con diversidade ideolóxica, podía haber futuro. E dai ven a fundación da NPG, que con a UPG foron os elementos conformadores e dinamizadores e introductores na sociedade das bases constitucionais. Porque teño que decirlo todo, agás para o Partido Socialdemócrata Galega, que tiña unha importancia relativa, e en menor medida para o Partido Socialista Galego, as bases tiñan unha orixe claramente definida dentro dos grupos aos que me referín principalmente. Os outros que se aderiron non era a alternativa do seu gusto, digamos, que como nós éramos hexemónicos dentro da pobreza que tiña oposición naquel momento, conxunturalmente algúns o aceptaron, pero por unha dinámica temporal moi corta, non? Aí xa vai introducido en ese unidade federalista a mudanza do modelo económico-social. É dicir, que é unha alternativa onde se fala xa de planificar a economía. Se fala da propiedade pública dos grandes medios de produción e da riqueza do país. É dicir, que non é solamente unha alternativa política, é un modelo económico-social, por certo, que sigue estando moi vixente, non? Creo que a gran ruptura con o réximen actual, se non pasa tamén por romper co poder oligopólico, é moi difícil, e se non pasa por unha contestación clara do marco da Unión Europea, é dificilísimo tamén. Hai posibilidades que efectivamente temos que utilizar, pero creo que o carácter oligárquico do modelo onde nós estamos inseridos é evidente, e as bases, o proxecto de medidas económicas, centraban tamén o ataque en ese aspecto, non? Esa era unha distinción clarísima con os modelos de superación do franquismo de outras plataformas, non? De feito, hai un documento que creo que está no material que se entrega, que é a crítica ao que era a Xunta Democrática de España, onde hai un análise a fondo en contra da Comunidade Económica Europea e os desastres que iba a provocar na Galiza, e así se verificou. Pilar, quería preguntarche agora polo modelo de organización territorial que defendían as bases. Claro, o modelo era o federalismo, pero era un federalismo tan radical que realmente máis unha confederación. Si nos abrimos en este texto que é un dos primeiros, ademais deste outro, que son os que se presentaron inicialmente, aí nas bases constitucionales hai 3 primeiras condicións. E din así: conforme o principio de autodeterminación nacional, a soberanía política en Galicia corresponde ao pobo galego. A segunda era: un goberno galego asumirá a representación e o exercicio do poder político no territorio de Galiza. En tanto non se establezan institucións políticas definitivas e non correspondentes a un proceso constituinte. E a terceira era: o goberno galego soio responderá a súa xestión ante o pobo galego, titular da soberanía política, e a súa actuación terá como principios irrenunciáveis os recollidos nas seguintes bases. Bueno, a participación nun pacto federal dende estes presupostos, primeiramente da soberanía do pobo galego, era realmente xa toda unha definición e autodeterminación. E dende aí, dende logo, vemos que hai posibilidades enormes de desenvolver, como acaba de decir Paco, toda unha estructura económica, toda unha reivindicación en donde o país, digamos, que podía alcanzar unha situación diferente a que estaba sometido. E así, moitas veces, cando
se fala dunha alternativa política, parece que buscamos necesariamente unha saída radical, utópica, pero tamén os nosos mestres nos acostumbraron a pensar, como di Castelao, en ese diante do Estatuto do 36, di, o Estatuto aprobado polo pobo galego no 36, hai que distinguir en el dúas cousas. O documento en sí, que forzosamente está limitado á exigencia dunha Constitución vixente, que acatamos, pero que non era nin é o tope das nosas aspiracións. É simplemente o desexo de goberno propio e de vida libre que o acto plebiscitario supón. Esta actitud e esta, digamos, declaración de Castelao, que sempre foi leal aos seus pactos, está determinando de alguna maneira tamén a nosa posición. O federalismo nós sabemos que non era a saída real para Galiza, pero en ese momento que esperábamos e que queríamos unha ruptura, era a saída posible dende unhas reivindicacións que poñen de manifesto os recursos que ten Galicia e como podería desenvolvelos. Ese federalismo que nos defendemos aproxímase moito a unha confederación, a algo que era incluso difícil na práctica levar adiante. Era un guión excepcional para a nosa educación, para a nosa concienciación e para a nosa loita política, sabendo das súas limitacións. En canto ás medidas económicas, que nos destacarías delas? As medidas económicas son realmente unha auténtica lección que continúa tendo unha vixencia extraordinaria. Nas medidas económicas eu señalaría principalmente dúas cousas. Primeiramente, ese análisis riguroso que se fai sobre o colonialismo, falando e chamándolle as cousas polo seu nome. Un colonialismo que somete a Galicia, que inserta todo o seu, digamos, que a súa vida económica nun sistema económico capitalista que vai a explotar de unha forma tremenda toda a situación económica e unha explotación, ademais, que deriva en unha explotación cultural tamén. Por tanto, someter o pobo galego en todas as súas dimensións, suministrando forza de traballo, suministrando capital, suministrando materias primas con moi pouco valor engadido e, polo tanto, abandonando o noso sistema de desenvolvimento agrario, pesqueiro, a economía industrial e levándonos á emigración. Pero, ademais, as bases non son únicamente este extraordinario análise sobre o colonialismo. É, ademais, unha proposta concreta para que Galicia se desenvolva. E así, desde os principios básicos de ese esquema de desenvolvimento, en donde a prioridade estaba tamén na participación das clases populares, das clases traballadoras, e na súa decisión dentro deste ámbito económico, ademais da produción social. Polo tanto, dende o principio, as bases teñen toda unha necesidade de proxección positiva dende ese análisis da nosa situación. Os recursos, polo tanto, se poñen en valor os recursos que ten Galicia en este desenvolvimento no mar, na pesca, na posible industria, faltalle a minería, porque en ese momento mellor non estaba tan de moda como en estos momentos, e é así señalando a importancia que ten, polo tanto, de desenvolvernos dende a nosa propia realidade e alcanzar unha situación de mellora do pobo galego. Moi ben. Paco, o ano pasado, con motivo do 49 aniversario da presentación das bases, nunhas declaracións a Nós Diario, puñas de manifesto que as bases constitucionais valeron para dar expresión a unha alternativa auténticamente nacionalista e de ruptura na Galiza. En que medida contribuíron á expansión e á articulación do nacionalismo galego e por que se mantiveron como alternativa táctica até o ano 81? A ver, comezaríamos polo final, non?
Mantiveronse hasta 81 porque é o período de transición do franquismo ao actual réximen e un período en que aínda xa se sabía por onde iban desembocar as cousas, verdade? E non era difícil intuílo, sin embargo, era un período de grande inestabilidade, non? De grande inestabilidade que desembocou no intento de golpe de Estado e nas secuelas, non? Daba a sensación de que, en particular, en relación con Euskadi, había unha situación tremendamente conflitiva de non integración. Había mesmo loita armada que non desaparecía e que seguía tendo legitimidade social. No caso galego estaba un nacionalismo que non entrara por as carreiros da integración, de adaptación, e, polo tanto, había que destruílo. Nós estábamos en unha atmósfera de moita inimizade e de hostilidade, pero ao mesmo tempo sabíamos que había, dentro de unha cousa que formalmente quería ser democrática, unhas contradicións moi fortes, non? Contradicións que mesmo ás veces chegaban a como se desenvolvía o Estado autonómico. De feito, acabou en Café para Todos, derivado, efectivamente, desa inestabilidade que foi perfectamente canalizada cara a un objetivo de unificación e homoxenización. Bueno, depois hai unha cuestión, en segundo lugar, que é vital, non? Ti non podes andar nunha sociedade con un programa puramente ideolóxico e, ademais, enriba de máximos, sin ter algo que reflita unha idea de posibilidade e de necesidade. E daí veu que as bases constitucionais continuase sendo o buque insignia, ou digamos de alguma maneira, que continuase a ser o catalizador de unha idea do que significaba o nacionalismo. En terceiro lugar, nós fomos consecuentes con o proceso histórico, porque non podíamos volver a repetir a experiencia do Estatuto do 36. Nós queríamos, en todo caso, incluso falando de estatutos, por exemplo, un estatuto como o do Seminario de Estudos Galegos, que era un estatuto federalista, xenuino, pois eso nos valía, pero do 36 non. Eso tiñamoslo claro, non podíamos volver a un Estado con unhas autonomías de carácter pírrico. Claro, isto levou a que nós non pudéramos integrarnos no réximen das autonomías. Por certo, debate interesante, porque hai quen pensa, a esta altura, despois de 50 anos, que o problema que tivo Galiza foi que o nacionalismo non defendese a autonomía e non se integrase nela. Xa me diredes como podemos, primeiro, unha forza que é nacionalista, non definirse como tal e con un espectro claramente nacionalista para poder ter un polo de atracción social cara ao nacionalismo. E isto era o que estábamos traballando nos anos da transición do franquismo á democracia. En segundo lugar, claro, se ti non defendes algo distinto aos demais, cualitativamente eres o mesmo, co cal a túa posibilidade de facerte un oco social relevante é inútil, é imposible. E no caso galego, ainda enriba, a presenza institucional do nacionalismo en calquera das versións non daba para facer un debate, digamos, con capacidade de estar no goberno para condicionar o desenvolvimento desa autonomía. E así aconteceu, fixadevos como sería, que nos anos 77 e 78 había moitísima máis xente nas mobilizacións do Bloque Nacional Popular Galego que nas que facía a propia xunta preautonómica ou autonómica xa en relación co Día da Patria Galega. É dicir que despois o contraste poderoso é que mesmo popularmente a nivel de adhesión era maior a que existía no campo nacionalista. Incluso moita xente se preguntaba, ben, como é posible que unha forza política que é capaz de mobilizar 10.000 ou 15.000 persoas en Compostela, depois ten efectivamente 22.000 votos, os mismos que tuvera o PSG, pero podedes xuntar os votos do PSG con os votos
do BNPG e agás o efecto social, que efectivamente sería positivo da unidade, o efecto político en aquel momento estaba moi relativizado. Entón, nós o que fixemos foi, primeiro, ser consecuentes co que era ser unha forza política nacionalista, e segundo, intentar determinar aos demais coa nosa posición social, porque, do punto de vista institucional, non podíamos determinala, non? Entón, esta foi, digamos, a dialéctica e o que explica que mantuvésemos durante todo ese período as bases constitucionais como elemento simbólico, non? E así aparece en as movilizacións que facíamos, non? Por certo, teño que dicir que nelas a presencia do mundo labrego era abafante. E nós estamos en unha Galiza sin todo ese sector social desaparecido. Cousa que explica tamén, é un dos factores, non o único, nin o máis importante, seguramente, pero explica tamén a crise lingüística que temos en riba. Pilar, facías antes alusións á Plata Junta, non? E máis dunha vez tes falado das batallas políticas que se deron con esa denominada oposición democrática, como a Junta, como a Táboa, e despois a Plata Junta a que facías alusións. Nesta dialéctica, cal foi a achega das bases? Como axudou a dotar o nacionalismo dunha proposta programática? A ver, acaba de explicar Paco precisamente na situación en que estábamos social e políticamente. Nos tiñamos moi claro que a nosa opción estaba en autoorganizar ao pobo galego. Que, polo tanto, nos tiñamos que partir sempre da base, de abaixo, da xente. Que as institucións non eran a nosa plataforma. E é aí onde dábamos a batalla. Nos tratamos dende o principio de estar al lado de todos os problemas que houbo en eses momentos, sempre, sin pasar conta, que houbo en Galiza. Xa non podemos decir de Xove, Baldallo, as Encrobas, todo. Logo non nos votaban, efectivamente. Pero nós estábamos aí e a xente tiña conciencia que se alguén podía defendelos, éramos nós. As bases, polo tanto, para nós, eran un elemento fundamental e definitivo e definidor, ademais, da nosa concienciación, da nosa educación para formar a xente, para saber onde tiñamos que estar movéndonos e reivindicando con certeza e con cientificidade dentro do noso país e para pelexar e ganar espacios dentro da propia sociedade e poder ir organizando pouco a pouco a nosa xente, ao noso povo, porque nós sabíamos que tiñamos que estar aí con todo. E as bases nos axudaban a alimentarnos, digamos que científicamente, a saber que era o que estaba sucedendo máis alá dos problemas concretos que se podían presentar, que eran exemplo precisamente desa colonización, dese sometimento, desa necesidade que a xente respondera. Que, ademais, diante de problemas concretos, sí que responde sempre o povo galego e sabe responder donde e sabe estar en donde ten que estar. Outra cuestión, despois, era o problema político de como se vendía todo isto que as organizacións políticas españoleiras, pois claro, sempre nos atacaron por todos os lados. Hasta tal punto que nos decía que sodes unha colonia, un champú. Pois non era nin unha colonia, nin un champú. Éramos un país sometido por todos os lados, como estamos en este momento, porque resulta que nos siguen sacando desde as entrañas da nosa terra hasta o aire, e dentro de pouco o mar. Polo tanto, se iso non é colonialismo, era que dixeron os colonialistas. Desde esa perspectiva, polo tanto, as bases foron un elemento fundamental de apoio dentro do noso traballo, da nosa concienciación.
Facía agora, Paco, alusión Pilar a esas forzas españoleiras, non? E é que as bases tamén atendían a unha variável externa. Buscaban reivindicármonos como unha realidade propia e diferenciada a nivel de Estado. E ti tes participado en xuntanzas, en reunións como representante do Consello de Forzas Políticas Galegas con outras forzas da denominada oposición democrática a nivel de Estado. Eu quería saber que visión tiñan esas forzas a respecto das bases constitucionais e se realmente concibían esa singularidade da Galiza como nación. A ver, sería unha ingenuidade pensar que, malia nos manifestos que fixeron as forzas políticas de esquerda española e no tardo franquismo, cando aínda non se negociaba concretamente cal iba a ser a saída, en particular o que é o dereito de autodeterminación, que tuvera credibilidade de ningún tipo, non? Pero esa ingenuidade de creer nos papéis, sin analizar quen os enuncia, pois realmente foi arrombada cando veu o que era a negociación práctica para evoluir do franquismo á actual monarquía parlamentaria, non? Entón, xa o dicía Felipe González, cedes aí un recorte de prensa no material que vos deron, donde claramente decía que isto do Consello de Forzas Políticas pois pasabas un kilómetro, non? É dicir, que non estaba dentro das posibilidades de aceptación, non? E é curioso que se refire ao problema da unidade de España, non? É dicir, para eles é romper a unidade de España calquera cousa que seña unha estrutura entre iguais, unha relación entre iguais. Depois, no problema galego hai algo engadido que ven provocado pola tradición histórica que é, en principio, os galegos e Galiza non se coloca en predicamento porque non son ninguén. É dicir, hai que aspirar a que sigan como están. Isto é un sustrato do comportamento de todas as forzas políticas que gobernan en España. E eu non falo de memoria, falo de experiencias claras e directas. E non é porque o noso traballo político seña inferior en calidade ou en intensidade, e mesmo tendo menos representación que os cataláns e vascos. Non é por iso. É porque, en certa maneira, o problema galego é un problema sobrevido que non son capaces de interiorizar, que estes tamén. E ainda en riba, depois ven agudizado, e ese é un problema noso, polos intermediarios que nos representan, que son deploráveis. Son deploráveis. É dicir, o problema dos políticos a la española de Galiza é un problema gravísimo. E creo que nós non debíamos de copiar nada do malo que teñen eles. Pero, bueno, isto é así. Entón, a experiencia foi a que tiña que ser. Pois hai un policía bon e outro malo. O policía bo, na reunión en Madrid da Plata Xunta, que era cando xa estaban fusionadas a Xunta Democrática e a Plataforma Democrática, pois foi un García Trevijano que che dicía, muchacho, tranquilo, e o policía malo, que era Mujica Herzog, que dicía, é dicir, esta é a realidade, é dicir, que era, bueno, pero unha cousa terrorífica, xa estaba a policía fora, pero a policía non interviu para nada, é dicir, que era unha cousa xa consentida, é dicir, que o propio réxime sabía o que estaba pasando e o que se estaba negociando. Aquelas eran reunións de peripé. Eso non se resolveu ni siquiera co conxunto das forzas políticas que formalmente ali participaban. Eso foi por varias vías, non? A vía da socialdemocracia, con Estados Unidos e Alemania, sobre todo, detrás. A vía, digamos, oligárquico interna,
e despois o que foi o partido que tiña maior presencia como oposición ao franquismo, que era o Partido Comunista de España, con toda a parafernalia da súa legalización, das bandeiras de España, todo, bueno, a clave do asunto, non? Entón, claro, nunca víamos nin por procedencia, nin por orixe, nin polo que representábamos, nin polo programa. E así non o fixeron ver, co cal, a partir de aí, os que estaban en isto de forma conxuntural e oportunista xa tamén se foron, e comezou unha nova batalla, que o principal estaba aquí dentro, non? Que era efectivamente como lograr a unidade do nacionalismo e como adecuar máis a vida política da organización nacionalista ao que era unha democracia na que quedaban dúas opcións, ou marxinarte dela e ir á marxinalidade total, ou intentar batallar dentro dela, e é onde ven todos os debates posteriores ao ano 81, entre o 81 e o 85, non? Donde xa foi outra cousa, non? Para irmos acabando, Pilar, sabes que este acto de celebración dos 50 anos de presentación das bases e medidas económicas fai parte dunha proposta máis ampla de actualización do que é a proposta, o programa político de cara ao avance do autogoberno, tanto por parte da Fundación Galiza Sempre como por parte do BNG. Eu quería que nos comentases que aspectos das bases consideras a día de hoxe que se manteñen máis vixentes. A ver, eu penso que as bases teñen aínda actualidade, e moita actualidade. Primeiro, nas análises. É dicir, aquí seguimos colonizados. Aquí hai un pobo que exerce o auto-odio, porque, ademais, na teoría clásica é isto. É dicir, o auto-odio funciona maravillosamente, e aí metemos tamén o españolismo. Polo tanto, creo que as bases reformadas, actualizadas, terían hoxe ainda unha gran función, porque hai moitos militantes e moita xente que está achegada ao bloque que descoñece moitas veces a situación na que estamos vivindo e soportamos. Non lle dá nome, non queren falar de colonialismo, non queren falar de sometimento, non queren falar de como se rouban os nosos recursos, pero vemos a banca que se leva os nosos cartos dos nosos traballadores e aforradores para Madrid, ou que van a fiscalidade das empresas como Ence, que destruye a ría de Pontevedra, e se van para Madrid. E aquí que deixan. Entón, me parece que as bases, na súa análisis estrutural, siguen tendo función. Habería que actualizar. E, sobre todo, porque ter un documento a man para debatir nas asambleas, para debatir ca xente, para debatir con outros políticos, sigue tendo moita vixencia e moita actualidade. Entón, logo, as medidas económicas, efectivamente, cambiou a sociedade galega, como decía Paco, casi desaparece o produto propio do campo, de que a xente traballe directamente, ou incluso no mar vemos como se están a relación de pesca e industria é o máis desenvolvido aquí, non? Pero como incluso toda a base industrial é moi cativa, deixa moi pouco beneficio na terra. Entón, a mí me parece que as bases actualizadas terían aínda hoxe unha gran función pedagóxica, formativa, para a xente de fora e para a xente de dentro. Polo tanto, creo que, señalando como se señalaba aí os recursos que ten Galicia, vemos como siguen roubándonos estes intermediarios políticos que son nefastos, como el PP e compañía, pois non resolven ni mínimamente a nosa situación. Entón, como decía a nosa gran representante, Ana Pontón, é necesario aproveitar a táctica de unha autonomía sabendo que ten grandes defectos, pero
hai que ter tamén algunha visión máis, digamos, utópica para saber hacia onde camiñamos. Entón, a min pareceme que as bases reactualizadas terían aínda unha gran función. Paco, tamén na mesma liña, que significación histórica tiveron, na túa opinión, as bases e que leccións podes traer delas a día de hoxe o nacionalismo? Bueno, a primeira é que os programas do BNG siguen tendo como matriz consciente ou inconscientemente as bases constitucionais da nación galega, non? Por eso era conveniente que todo o mundo coñecera, non? Que vexa que hai un fío histórico que podemos levar ao programa do Partido Galeguista, non? Isto da colonia, todas estas cousas non son cuestións do BNG, nin da UPG, son cuestións que están na tradición histórica do nacionalismo galego. O antiimperialismo, o pacifismo, todo iso é o que nos seguimos representando. Cal é a diferencia respecto do Partido Galeguista? Bueno, pois a composición social e a incidencia social que temos hoxe, que na República era moitísimo menor, entre outras cousas, porque estaban comezando tamén, despasou como a nós con o franquismo. Eles actuaron tarde e depois ven o alzamento militar e destruiu todo. Nós colleunos, aínda con certa inmadurez, e claro, houve moitos problemas para poder seguir avanzando en unha atmosfera de hostilidade onde nós podemos ter cometido erros tamén, pero que os erros que se verificaban como os erros fomos eliminando. Entón, eu penso que iso é moi importante. E depois, a segunda cuestión é que nós non podemos estar en unha forza política que avala entre dous polos un retórico, puramente retórico, que é soberanía e independencia, e despois a xestión. Creo que entre esas dúas cousas hai un camiño que, efectivamente, xa indicou a Ana, que temos que tomarnos a serio como poder modificar as condicións de curto prazo. Por exemplo, hai dous exemplos que son claros e contundentes do cambio cualitativo que iso representaría. Por exemplo, xa sei que a progresía non lle gusta nada falar de policía, pero vos pensades que é creíble que poda haber un control do marisqueo real e ben feito e positivo ou de todo o dominio público marítimo terrestre se non temos nós unha policía propia, unha Garda Nacional que din as bases constitucionais para atender todos eses sectores? Ou é que nos dá igual que eso o faga a Garda Civil? Podemos entrar, se queredes, en cal é a función da Garda Civil e cal é o seu carácter. Ese é un problema gravísimo que ten Galiza e que ten o Estado español, por certo, tamén. Home, por isto non nos la dan. Por iso, ainda que tuveramos maioría, va a ser unha batalla durísima. Se esa batalla se gañase, é un cambio, unha mudanza política non solamente simbólica. Ou, por exemplo, o tema do concerto. O concerto alumea perfeitamente a soberanía. Se en Euskadi están tan relativamente tranquilos, é porque teñen un concerto. E, curiosamente, aí nin o PP se atreve a discutir esa cuestión. E, mentras, para nós, é un tema clave porque sería o que destruiría a idea de que non somos capaces de vivir por nós mesmos. Home, ese debate paga a pena dalo, pero para iso temos que ter unha base social preparada. Isto é evidente. Como para saberse defender frente á guerra contra Irán, hai que ter unha base mínimamente preparada. Entón, eu creo que ese oco que temos, non propositivo, que non existe ese oco, pero sí que permeabilice a nosa base social e a nosa base social que a poda proxectar para os demais, iso é unha asignatura pendente dunha relevancia enorme. E, ademais, é desperdiciar a nosa base social tela en un estado, de impotencia dialéctica como a que temos. E creo que isto é un problema que nos temos que tomar todos en serio. E non é, volvo a repetir, para facer a independencia nacional. É para algo que temos que modificar,
porque, efectivamente, a responsabilidade de que as competencias de Galicia esteñan como están é do PP e do PSOE. Ahora, eu responsabilízimo de parte deso, non vou negar que nós tivemos moitos anos onde o éxito electoral levaba a dicir no, é que como o Estatuto de Autonomía non o exerceron, eso é suficiente. E entón estivemos aletargados con un estatuto, mentre os demais estaban todos hasta o último, modificándoos, polo menos, formalmente. A ver, que seña Galiza, o único que non tocou o seu estatuto é para a nota, Eso indica unha dialéctica que algún problema, o real, sabemos cal é, PP-PSOE. Ahora, eu, desde logo, participei como diputado e como tal, en unha posición onde era un tema que non interesaba, porque el malo era el PP, que non lo hacía bien, ¿no? Bueno, pero ben, señores, a ver, e unha cuestión, o debate da Policía Nacional, dado no século XX, era máis fácil de gañar que hoxe. Hoxe sí que teñen a inimizade e o diseño claramente pensado, baixo ningún concepto isto. Entón, claro, o tempo, facer as cousas ao debido tempo, oportunistamente, tamén é moi importante. E non é igual esa reclamación en 1996 que hoxe. Como topónimo da Coruña. O topónimo da Coruña colou en 1900, cousa que non ten Euskadi, por certo. Os vascos estaban moi queixosos. E estes consiguen eso e nós non. Como é posible? Pois miren, porque nós nunca empregamos esa teoría de la dualidade bilingüe. Eso é unha cousa que está aí. E a xente non é ni siquiera consciente das cousas que se conquistan, o valor que teñen. Porque hoxe podo asegurar que sería inviable mudar o nome da provincia da Coruña. Sería inviable. Seguro. No. Sen problema, que Pilar quería engadir aquí unha cuestión. Sobre isto que falaba precisamente Paco, que moitas veces nos fixemos defensa de algo, digamos, estratégico e que ás veces non importa o título, é dicir, se ti consigues o control dunha fiscalidade ou o control de unha industrialización, importa pouco, que sea autonomía, que sea federalía, que sea o que sea. É dicir, é a realidade que se te impón, como estaba falando ahora Paco, dentro do aspecto da policía, non? E aquí igual, se nós puidéramos controlar a industrialización, por exemplo, dentro do mundo da pesca ou o marisqueo, eso sería un avance. máis alá de chamarse autonomía, pero nós sempre fiamos moito, efectivamente, a ese esquema estratégico e tal de que a autonomía non era boa, de que había que deixar que se esnafraran, pero aí se van ganando pasos que moitas veces non tuvemos en conta. Ben, pois temos que ir rematando, apenas nos queda tempo, non sei se houve algunha pregunta, non? Pois, se vos parece, deixámolo aquí, non sen antes darlle as grazas de corazón a Pilar Allegue e a Paco Rodríguez, que é unha sorte contarmos con persoas de tanta valía que ademais foron testemunha directa de todo isto que estamos contando e que nos permitiron afondar moito máis na significación tanto histórica como política de dous documentos que foron fundamentais para o nacionalismo galego e que aínda seguen vixentes, como ben puxeron sobre a mesa. Agradecerlles tamén esa concisión nas súas respostas para poder tratar máis cuestións e a Fundación Galiza Sempre e o BNG por realizar xornadas como estas que son tan importantes para ampliar a formación de todas e todos. Antes de dar paso á seguinte palestra,
Simplemente queríamos comentar que este breve documental pois era un pouco un intento de homenaxear de algún xeito pois a toda esa xeración e personalizado pois nesas tres personas, non? En Vilas Nogueira, en Camilo Nogueira e en Ramón López Suevos, non? E queríamoslo facer precisamente recuperando pois as súas voces e a súa imaxe, non? E creo que tamén é merecido recoñecer e homenaxear a Carlos Varela, non? Porque se hoxe podemos disfrutar pois desta maravilla en termos de documento histórico, pois é grazas a que había alguén detrás da cámara, non? E Carlos Varela, pois, de algún xeito, pois foi o notario maior dunha parte moi importante da historia do nacionalismo galego, non? Se hoxe temos esas imaxes das encrobas, da paralización da central nuclear de Xove, da propia fundación do Bloque Nacionalista Galego, das tractoradas, das movilizacións tan masivas que hubo naqueles anos, pois foi tamén grazas a Carlos Varela e tamén agradecer a cesión por parte da Fundación Terra e Tempo, que é quen ten a titularía dos dereitos de todas estas imaxes para que as puidéramos usar. Por lo tanto, pois un aplauso, sobre todo para Camilo e para Suevos que ainda nos acompañan, ¿no? E sen máis, damos paso á seguinte das palestras que concluiremos esta xornada. Antes de nada, hai estes papéis para anotar preguntas. Quen queira facer algunha pregunta nesta mesa, a organización tedes que solicitar unha organización ou collelo na entrada e facer as vosas cuestións para a mesa que agora comezamos. Despois da interesantísima mesa anterior, non, con Paco Rodríguez e Pilar Allegue, coordinada por María Ovilleiro, pois chegamos agora a, digamos que, a xeración seguinte de persoas que forman parte do movimento soberanista e que están en activo e que van a responder a unha pregunta que se fai desde a organización, que é nin máis nin menos que cara onde camiña o Estado español. Para iso temos connosco, vou comezar a presentar de dereita a esquerda. A miña dereita non teño por que presentar, evidentemente, estou con Néstor Rego, coñecidos de sobra por todas e todos vós, e simplemente vou dicir que Néstor Rego é unha figura fundamental do nacionalismo galego. Desde moi novo comezou a súa militancia, o seu compromiso político. Eu penso que non estaba no Consello de Forzas porque era moi neno, porque senón tamén estaría, porque desde que empezou, desde moi mozo, a militar en organizacións nacionalistas, en ERGA, nos CAF, no sindicalismo nacionalista e fundamentalmente no BNG, pois nunca deixou de ser, digamos, que unha das figuras máis activas dentro do movimento soberanista. Lembramos tamén o destacado papel que tivo dentro do Grupo Municipal de Santiago de Compostela, onde ocupou distintos cargos, entre eles tenente de alcalde, concelleiro de Cultura, portavoz do nacionalismo. Neste momento, nesta altura, é membro dos órganos de dirección do BNG, do Consello Nacional, e tamén da súa executiva, é secretario xeral da UPG desde 2012. E, como ben sabedes, deputado do BNG no Congreso dos Deputados. As tres persoas que nos acompañan hoxe desenvolven boa parte do seu labor político en Madrid, co que iso supón. A súa dereita está Enna Estrens, a quen lle agradecemos que se desplazara tamén hasta Santiago, pois
Enna tamén forma parte do Congreso dos Deputados como representante de Esquerra Republicana de Cataluña. Iniciouse na política desde o activismo independentista e especialmente intensificou esa militancia despois de colaborar nas consultas populares catalanas de 2007. E, ademais, concelleira, ten tamén unha actividade municipal concelleira no Concello de La Escala e preséntase como catalanista, con valores republicanos, defensora da lingua e cultura do seu país, feminista e amante dos animais tamén. E á dereita, Mario Zubiaga, que a parte de ser un político destacado do soberanismo vasco, tamén é un teórico, profesor de ciencias políticas e de administración, ten diversas obras alrededor do soberanismo vasco contemporáneo e neste momento é senador por Guipúzcoa desde EH Bildu. Aquí en Compostela temos unha festa que se celebrará pronto, que se chama 50 anos aló. Entón, iso sirve para mirar para atrás, para ver o que había hai 50 anos e reflexionar un pouco, pensar como estamos agora e como estábamos entón, non? De alguna maneira, para o nacionalismo hoxe é ese 50 anos aló, é esa festa na que conmemoramos un momento estelar da historia do nacionalismo galego. Eu quería preguntarlle ás tres persoas que nos acompañan desde hoxe como ven aquela reconstrucción, aquela construción do nacionalismo naquel momento tan delicado, como ven aquela proposta táctica que era tan ambiciosa, non? Na que aspiraba a unha Galiza dona de seu, autogoberno, autoorganización, falaba dun amplo marco competencial que, como decía antes a portavoz nacional, aínda non temos agora, 50 anos despois, unha proposta rupturista, a única proposta rupturista que se puso sobre a mesa naquela altura e de recoñecemento político claro das nacións. 50 anos despois, como estábamos e como estamos? Comezamos por Néstor. Ben, pois moi bon día, moito obrigado aos organizadores, ao BNG e á Fundación Galiza Sempre, por convidarme a participar deste coloquio, desta mesa redonda que entendo que pretende dar unha visión de cales son as alternativas soberanistas ou as perspectivas soberanistas hoxe destas tres nacións do Estado. Eu, tentando non repetir cousas que xa se dixeron, no entanto, pois quero sinalar que hai un valor fundamental nas bases constitucionais que se mantén, que é que se trata dunha proposta que parte de que, como xa se dixo, a soberanía reside no pobo galego. Unha proposta de ruptura democrática nese momento, sin ningún xénero de dúbida, pero a diferenza fundamental das bases constitucionais coa alternativa autonómica coa que confrontou durante moitos anos, e efectivamente xa foi dito até o ano 81, que unha vez aprobado o Estatuto, entrada nunha nova fase, pois mudou tamén a perspectiva con que había que actuar políticamente. A grande diferenza é precisamente esa. As bases constitucionais partían dunha proposta propia de que o pobo galego é soberano e ten capacidade, e se así o decide, pode acordar con outras nacións un pacto federal que moi ben apuntado por Pilar Allegue é na práctica unha solución confederal, decía Francisco Rodríguez, de federalismo xenuíno, que efectivamente está máis próxima do confederalismo de que como entenden hoxe as forzas políticas que aínda siguen falando disto, que xa poucas son o federalismo, non?
e o modelo autonómico que non deixa de ser unha carta outorgada e, por tanto, que pode ser movida en función dos intereses por quen a outorga. E non é retórica. Hoxe temos de sobra constatacións prácticas de que isto é así, non? No seu momento, en 2017, aplícase o 155 a Cataluña, suspéndese a autonomía, porque, efectivamente, o Estado outorga a autonomía e o Estado pode retirar a autonomía. Pero reparade que se volveu facer en 2020 de maneira máis civilina, pero exactamente igual de práctica, cando por medio dun decreto, xa non dun proceso como o regulado para a aplicación do artigo 155, o Goberno do Estado decide suspender as competencias en materia de sanidade e en outras colateralmente de todas as autonomías. Non? Por lo tanto, hai unha diferenza fundamental nesa proposta das bases constitucionais que creo que sigue tendo enorme valor de como enfrontar o futuro. E eu, se me permites, sin ánimo de alongarme excesivamente, claro, que pasou? As bases constitucionais non... O nacionalismo galego non conseguiu que saísen adiante, porque era unha proposta de ruptura e non foi posible, non é que non houvese ruptura na Galiza, non a houbo no Estado español, non a houbo en ninguna das nacións do Estado español. En consecuencia, o que houbo foi unha transición chamada transición democrática, que na práctica o que implicou con ese pacto dos últimos xestores do franquismo coa esquerda española, cos dous actores fundamentais da esquerda española, o Partido Socialista e o Partido Comunista, foi unha continuidade das estruturas de poder do réxime franquista no réxime formalmente constitucional, non? E isto é moi evidente en distintos ámbitos. No ámbito político, alguén di, como no ámbito político? Home, só hai que tomar en conta dúas cuestións sin entrar en máis profundidade, non? Que o xefe do Estado designou no Franco e aí quedou, e aí, en todo caso, continúa a monarquía como vitalicia hereditaria, non? Ou o feito de que nós tivemos de presidente da Xunta durante moitos anos un ministro franquista, creo que é moi evidente. Pero tamén no ámbito económico, todas esas grandes empresas que naceron ou que se lucraron durante o franquismo, mesmo do expolio despois da derrota de 1939 no ámbito mediático e de maneira policial, militar e de maneira moi evidente no ámbito xudicial. Non de outra maneira podería entenderse moitas das cousas que acontecen hoxe na xustiza, senón como o efecto ou a consecuencia dunha continuidade das estruturas xudiciais do réxime franquista. E isto leva a unha consideración que se teño oportunidade de desenvolverei máis adiante, que é un pouco o motivo disto, como enfrontalo, que é esa análise que ten feito o BNG de que o réxime español, o Estado español é irreformável e, por tanto, sin que isto implique renunciar a ninguna proposta táctica, e convén aclaralo, xa se fixo, por tanto, a ruptura con ese réxime continúa sendo necesaria hoxe en día, non? Sí, hola, buenos días. Me vais a disculpar que no pueda falar gallego, pero, bueno, en primer lugar, agradecer al Bloque Nacionalista Gallego esta invitación a Esquerra Republicana. Yo quiero hacer un poco un paralelismo de cómo se reconstituyó, ¿no?, también el nacionalismo catalán o el catalanismo en ese momento en que vosotros estabais, ¿no?, con las bases constitucionales. En ese momento, ¿no?, acaba la dictadura y todos los ismos, digamos, en ese sentido, nos reajustamos. Nuestro caso fue un poco menos esperanzador que el vuestro, ¿no? Vosotros pudisteis, ¿no?, juntar estas fuerzas populares nacionalistas para hacer esta base constitucional, y en nuestro caso, en el caso concreto de Esquerra Republicana, que es la fuerza independentista y soberanista histórica de nuestro país, en ese momento es verdad que quedamos un poco desplazados. También recordar que Esquerra Republicana fue el último partido del Estado en estar legalizado. Se legalizó anteriormente el Partido Comunista que Esquerra Republicana, y eso no nos permitió
presentarnos con nuestras propias siglas en las elecciones del 1977, cosa que hizo que fuéramos un poco más tarde, digamos, a poder reconstruir ese espacio nacional, de soberanismo nacional. En ese momento es cierto que los dos movimientos de reconstrucción catalanista que había en Cataluña asumían cosas que ahora algunas han diluido, ¿no? Y creo que esto es importante, ¿no? Hubo una corriente más católica, ¿no? más de derechas, digamos, y otra corriente más obrera que capitalizó el PSC, pero las dos asumían el catalanismo, ¿no? como eje central de la política que debían desarrollar las fuerzas políticas en Cataluña. Es verdad que Esquerra Republicana en ese momento, bueno, teníamos el gobierno anterior de la Generalitat en el exilio, ¿no? Volvieron algunos, estábamos un poco aún con la memoria de ese país de los años 30 que nos había dado la soberanía, o sea, la representación máxima a Esquerra Republicana de Cataluña, y nos quedamos un poco atrás en ese sentido, pero es cierto que el catalanismo en ese momento agrupó fuerzas que ahora están, yo creo, aunque dicen que están en el catalanismo, empiezan a estar bastante fuera del catalanismo, ¿no? Luego, creo que es verdad que en Cataluña hubo una ley importante, yo creo la más importante para el movimiento catalanista, que fue la Ley de Normalización Lingüística, ¿no? Esa ley llegó en 1983 y es la ley que ahora, ¿no? algunos están intentando hacer de menos, digamos, ¿no? o intentando cargarse esa inmersión lingüística, que es la que nos ayudó no solo a mantener la lengua en el país, sino que fue una ley pensada justamente por lo contrario, por lo que ahora nos están atacando constantemente, ¿no? Fue una ley pensada porque en ese momento hubo una oleada migratoria, digamos, de gente del sur del Estado, que llegaron principalmente al área metropolitana de Barcelona y que sin la lengua catalana quedaban fuera de algunas oportunidades de desarrollo vital, laborales en nuestro país. Y justamente en ese momento fue Pujol, hay que agradecerle algo también. Fue con un gobierno de Convergencia y Unió, pero apoyado por todas las fuerzas catalanas, ¿no? Democráticas en ese momento, que desarrolló esa ley de inmersión lingüística pensando precisamente en la gente que venía en las oportunidades vitales de la gente que nos venía del resto del Estado y no como ahora están intentando vender en el catalanismo excluyente y no sé qué, ¿no? que nos encontramos cada día, y Néstor lo podrá corroborar, entre las paredes del hemiciclo del Congreso. Creo que eso fue lo que nos aguantó esa aspiración nacional, digamos, que fue, yo creo, el primero y el último pacto de país o de Estado, en ese sentido, de ir todos a abrazar esa aspiración nacional, ese catalanismo, digamos, global. Y bueno, eso no me quiero alargar, pero sabéis, ¿no? que nosotros nos reconstituimos como única fuerza independentista. Yo le decía a Carme cuando me pedía un poco currículum, yo le decía, bueno, yo empecé en Esquerra Republicana militar, digamos, en 2015, pero yo entré a Esquerra Republicana por el hecho nacional, ¿no? Éramos los únicos, y yo creo seguimos siendo los únicos, que defendemos un país abierto, progresista, libre, ¿no? Y eso, en aquel momento, no había nadie más que se hubiera sumado al carro de esto. Yo entré básicamente por el eje nacional al partido. Conseguimos reunificar fuerzas y ir haciendo, ¿no? justo lo que Ana Pontón comentaba en su discurso, ¿no? poner las bases de la aspiración nacional, con acumular el máximo de competencias, poder ejercer el máximo de competencias desde nuestro país, y llegamos al momento cumbre en 2017, donde organizamos el referéndum. Y bueno, no voy a extenderme ahora, porque creo que luego habrá un momento de hablar de este tema, ¿no? Esta es un poco la evolución, no solo del país, sino también de nuestra formación. Mario.
Bo día a todos y todas. Moitas grazas, compañeros e compañeras del BNG e de Galiza Sempre por la invitación. Sempre un placer venir a Galicia a compartir proxectos soberanistas. Me ha encantado la anterior mesa, me ha encantado vuestra intervención, Pilar y Paco, porque realmente lo que me ha permitido es volver a constatar la sintonía o el fío de dignidad del que hablaba Ana Pontón, que conecta a nuestros pueblos, porque estaba viendo las bases constitucionales del 78 y estaba acordándome de la alternativa CAS del 76-78 y cómo en aquel momento los planteamientos de mínimos tácticos, evidentemente no estaban ligados con las reivindicaciones últimas de nuestro movimiento, pero aquellos planteamientos tácticos que se plantearon en el tardofranquismo y en la primera transición son prácticamente coincidentes, porque se basaba, bueno, evidentemente la alternativa CAS tenía amnistía general, libertades democráticas, salida de cuerpos y fuerzas de seguridad del país, mejora de las condiciones del pueblo trabajador y un Estatuto Nacional de Autonomía que recogiera el derecho a autodeterminación. Con lo cual, realmente, bueno, vosotros hicisteis un trabajo mucho más desarrollado. La alternativa de clase era un folio de 4 líneas, y vosotros elaborasteis unas bases constitucionais que eran, digamos, de más fundamento, ¿no? Además, con un planteamiento también de modelo económico y de relación con el Estado mucho más avanzado, ¿no? Pero me ha permitido constatar esa sintonía y me ha permitido constatar otra cuestión que es todavía más ilusionante, que es la posibilidad de que los ciclos históricos se repitan y estemos en un momento también en el que tiene sentido hablar de bases constituyentes en Galicia y tiene sentido hablar de nuevo estatus en Euskal Herria y tiene sentido también, a la vuelta del traumático proceso en Cataluña, de plantear un espacio común de debate al menos y de propuesta básica en relación con cómo se debe entender ahora tácticamente el Estado español. Qué planteamiento de plurinacionalidad, de federalismo o confederalismo, me gustaba, Pilar, que decías confederalismo, asimétrico plurinacional, y en qué medida podemos los pueblos, las naciones, el Estado, plantear unas líneas básicas comunes. Luego entraremos quizá en algunas preguntas posteriores en un desarrollo más pormenorizado de cuáles son los planteamientos que en este momento estamos haciendo concretamente en el nuevo estatus. Porque esos ciclos históricos se repiten y estas sintonías que veíamos en las bases y que veíamos en la alternativa CAS son las que están refiriéndose a lo que a partir de ahora queremos plantear también en Euskal Herria. Porque quizá una diferencia respecto a lo que ha ocurrido en Galicia es que en el caso de Euskal Herria las referencias nacionalistas o abertzales han sido siempre dos. Con lo cual, la articulación de un acuerdo de mínimos con el Partido Nacionalista Vasco desde el inicio, desde el año 76, ya fue problemática. Y la historia de esa división táctico-estratégica entre las dos familias abertzales del 76 hasta hoy en día es la que ha definido nuestro proceso histórico, porque se hizo un intento el año 76 en Chiberta, unas conversaciones en las que se pretendía llegar a un acuerdo de bases común, de mínimos con el Partido Nacionalista, no fue posible, y a partir de ahí se abrieron dos vías que cada una de ellas pensaba por su cuenta que podía solucionar los problemas del país. La vía, digamos, estatutaria, reformista, que abrazó el PNV con el Estatuto del 79, y la vía disruptiva que, digamos, el movimiento amplio de la izquierda abertzale, evidentemente con el liderazgo de ETA en ese momento, planteaba digamos, una propuesta disruptiva en clave de negociación con el Estado para conseguir al menos el punto básico de la alternativa CAS, que era el derecho a autodeterminación. Y esa división entre dos, digamos, opciones para conseguir avanzar en soberanía es la que ha definido la historia del país a lo largo de los últimos 50 años. Una historia evidentemente muy dura y muy traumática, que ha tenido momentos en los que parecía que podía, por un lado o por otro, digamos, mejorar o conseguir algunos avances, al menos mínimos, en el tema de la soberanía, procesos negociadores en Argel, en Loyola, en otros momentos, o procesos incluso de confluencia con el Partido Nacionalista Vasco, como fue el acuerdo de Lizarra-Garazi el año 98-99, en el que se establecieron algunos puntos básicos que planteaban, digamos, un salto constituyente en claves muy parecidas a las que fueron luego las de Cataluña a partir del 2010, de la sentencia del Constitucional 2010, 2014 y 2017. Los planteamientos eran muy similares, digamos, dentro de lo que es un espacio de legalidad o de reforma del sistema político español, llegar a un estatus de soberanía, que era lo que planteaba Ibarretxe con el Estado asociado,
y es lo que en el desarrollo plantea Cataluña, que luego al final sobreviene a un proceso independentista, cuando yo creo que hemos conocido un poco bastante de cerca el proceso, al inicio tampoco se planteaba claramente como un proceso independentista, ¿no? Va diviniendo independentista porque al otro lado no hay nadie. Es el típico juego de la unilateralidad y la bilateralidad. No, está usted actuando unilateralmente, claro, porque no te sientas al otro lado. Si te sientas al otro lado, habrá bilateralidad. Entonces hablaremos de hasta dónde podemos llegar ahora, si queremos llevar mayorías hasta la independencia o queremos un nuevo Estatuto de Autonomía como el primero de Cataluña, 2005, y no el cepillado por el señor Guerra sucesivamente luego por el Constitucional, ¿no? Entonces, esa historia de Euskal Herria, digamos, de esas dos vías abiertas, disruptiva y reglada, al final nos lleva a una situación en la que la vía disruptiva, evidentemente, no tiene ya recorrido. No tiene recorrido desde muchos puntos de vista. La sociedad vasca ya no asume determinadas prácticas violentas para conseguir objetivos políticos. Digamos, esa legitimidad de origen que planteaba Paco al inicio, esa legitimidad de origen va degradándose progresivamente y, evidentemente, el Estado también aprende esa lección y sabe perfectamente que llega un momento en que esa práctica armada se convierte en funcional para reforzar el propio Estado. Con lo cual, ahí tampoco hay un recorrido claro. Y desde el punto de vista de la vía, digamos, estatutaria, en el caso del PNV, ha comentado Ana en su intervención que, bueno, que el País Vasco ha conseguido casi cumplir el estatuto y faltan todavía unas cuantas competencias. Después de 50 años faltan competencias, no tantas como las que os faltan a vosotros, pero faltan todavía competencias. Pero en nuestro caso, la situación es fraudulenta, digamos, porque las competencias que tenemos están vaciadas. O sea, ahí el problema no es que tengas o no competencias, sino que a lo largo de los años, desde los años primeros 80, golpe de 23F, evidentemente, Café para Todos y todos los pactos autonómicos, hay una estrategia nueva en el Constitucional y también en la legislación estatal que lo que hace es, mediante leyes de bases, competencias transversales, jurisprudencia constitucional, te dicen que tienes competencia, pero cuando tienes una ley de bases con 85 artículos y los 85 son bases, ya me dirás tú qué ley de educación vas a poder hacer o qué ley de universidades vas a poder hacer si las bases son 85 artículos. Yo entendería que la base en una ley de educación, teniendo en cuenta que es competencia foral, además, según nuestro estatuto, que es intocable y exclusiva, serían 2 o 3 artículos para garantizar la igualdad de los españoles en todo el territorio nacional. Vale, bien, vale, 3 artículos. Pero no me metas 80 artículos de bases, ¿no? Con lo cual, esta trampa de que faltan o no faltan competencias, digamos, hay que superarla. Y yo creo que el PNV, a partir de finales de los 90, mediados de los 90, ya se ha dado cuenta que en esta coyuntura global, no sé si hablaremos luego un poco de eso, en esta coyuntura global, civilizacional, con el autogobierno que tenemos, no podemos seguir adelante. No tenemos garantizada la pervivencia como nación si seguimos con este estatuto vaciado, erosionado, y que es un estatuto de los años 70 y, como decía antes no sé quién, de los pocos que no se han reformado, el vuestro y el nuestro, que no se han reformado, ¿no? Bueno, nuestro se ha reformado, y el vuestro se ha reformado de aquella manera. Habéis intentado reformar muy bien y luego os han re-reformado el estatuto. Y bueno, y ahora, y termino ya con esto, y ahora yo creo que se abre, hablaremos luego más adelante de eso, se abre una posibilidad de que, digamos, haya ciertos acuerdos de país en relación con cuál es el alcance del autogobierno y hasta dónde queremos llegar al autogobierno. Y eso ya es, en principio, una buena noticia. Retomo unha frase que dixo ahora en Néstor, que era que o Estado español é irreformable, non? O certo é que o que comprobamos que as maiorías absolutas supoñen un retroceso, non, para as nacións, para os dereitos e para a presenza, non, das nacións. E, en cambio, cando non existen maiorías absolutas, prodúcese un avance, unha negociación. Entón, a miña pregunta é como as organizacións nacionalistas, a presenza nacionalista, o soberanismo pode mover esos marcos. Eu non sei se vos entendedes ben a expresión mover os marcos, aquí entendémola ben, pero como pode mover esa estrutura, non? Que pode facer o soberanismo para transformar ese Estado, para modificar ese Estado e reformarlo? A ver, nos decimos que nos analizamos que o Estado español é irreformable nun sentido democratizador e de recoñecemento pleno do seu carácter plurinacional, que é tanto como recoñecer o dereito da autodeterminación das nacións. É evidente que o réxime constitucional español
non é capaz de asumir iso. Fixadevos a trampa de que o Estado español fai parte das Nacións Unidas, asina a Carta das Nacións Unidas, os pactos sociais e políticos posteriores que recoñecen, en primeiro lugar, a autodeterminación das nacións, e despois son capaces de, cando se teñen que enfrontar a un conflito deste tipo na práctica, como aconteceu, por exemplo, de maneira moi directa en 2017 no caso de Cataluña, pois desde o presidente do goberno até ministros, até dirixentes políticos, do PSOE tamén, evidentemente, de dicir directamente a autodeterminación non existe. Non existe, porque o digas ti, existe e formalmente fai parte do ordenamento xurídico do Estado español. Non só existe, fai parte do ordenamento xurídico do Estado español. Mas o Estado español nega. Bueno, existe, está na Constitución portuguesa que temos aquí ao lado de maneira explícita, non só o dereito de autodeterminación, sino o dereito á resistencia armada frente á ocupación e o colonialismo. Non? Claro que existe, pero que o Estado español sexa irreformable, que é ademais consecuencia do que eu comentaba antes, desa continuidade dos poderes fácticos do franquismo e de que uns e outros, dereita e esquerda, ultradereita e esquerda, no fondo coinciden, no fondo e na forma tamén coinciden en que o obxectivo chave é a sagrada unidade do Estado español. Que iso sexa así non quere dicir que os soberanismos, que os nacionalismos teñan que renunciar a facer traballo político, a forzar no máximo posible as posibilidades que existen dentro do ordenamento xurídico do Estado español, ou que teñan que renunciar mesmo a facer pedagogía política. Eu, sinceramente, creo que esta é a análise que fai o BNG. Non temos unha excesiva esperanza, unha excesiva convicción, ni que mesmo nun escenario sin maiorías absolutas, as mudanzas que poda haber no Estado español sexan realmente significativas. Conseguimos algunhas cousas con máis capacidade por unha maior representación e por un papel determinante neste contexto, pois no Congreso, por exemplo, por parte das forzas soberanistas vascas e catalás, conseguimos algunhas cousas, que se poda falar galego no Congreso, que haxa algunhas declaracións que recoñecen que o Estado español é plurinacional. Dubidamos máis de que poida haber pasos prácticos. Pero, da mesma maneira que a UPG, digo, por manter a continuidade dunha das tres forzas, a única que continúa existindo das que fixeron o Consello de Forzas Políticas e as bases constitucionais, defendía a independencia en 1976 e, no entanto, entendeu que había que facer unha proposta táctica que permitise ter unha alternativa coa que confrontar o modelo autonómico e de transición que viña aí, pois exactamente igual, nesta altura, mantendo esa posición estratégica, mantendo o BNG esa posición estratégica da soberanía, é necesario ter propostas tácticas que permitan xuntar pobo detrás, que permitan dar o debate político, que permitan confrontar co Estado. E, polo tanto, nese contexto é que hai que entender que o BNG, sin ser autonomista, aquí xa se dixo, fomos unha forza política que non só non defendeu o modelo autonómico nos anos da transición, sino que o combateu de maneira activa. Entón, sin ser autonomista, pois teñamos que reclamar que se executen todas as transferencias de todas as competencias pendentes, porque senón o país acaba na inanición política máis absoluta, ou que teñamos que lanzar novamente, e esa é a perspectiva coa que estamos traballando a partir desta conmemoración do 50 aniversario, unha nova proposta de estatus xurídico político que, sin ser plenamente soberanista, vai nesa dirección. Por lo tanto, sí, eu creo que temos que aproveitar todos os recursos, todos os resortes e todos os resquicios que haxa na estrutura política do Estado español para avanzar
aínda que eu dicía na primeira intervención, creo que a final o exercicio da soberanía de Galiza, como daba a impresión de Euskadi e Cataluña, e a experiencia de Cataluña de 2017 creo que o acredita, é difícil, desde a miña perspectiva, é imposible que se produza, digamos, pola vía da transición nacional, senón máis pola vía da ruptura que evidentemente ainda está pendente, ¿no? Bueno, yo quiero empezar dándoos una exclusiva. El PSOE no es de izquierdas. Vale. ¿Por qué digo eso? Y perdonadme, pero... ¿Por qué digo esto? Digo esto porque si hablamos de modificar los marcos de relación de las naciones sin Estado con el Estado, tenemos que partir de la base que el Partido Socialista Español y, por analogía, los partidos socialistas catalán, gallego y vasco, cuando llegan los diputados de los partidos socialistas de nuestras naciones, llegan al Congreso, automáticamente se convierten en diputados del PSOE. ¿Vale? Entonces, eso yo creo que es importantísimo que lo tengamos en el radar, ¿no? Porque cuando hablan, ¿no? El PSC habla en Cataluña y parece, a veces yo oigo a algunos del PSC y digo, hostia, este es de Esquerra Republicana, ¿no? Me giro, en plan. Pero luego llegan allí y son del PSOE, ¿no? Entonces, para modificar estos marcos y las relaciones de nuestras naciones con el Estado español, es imprescindible que nuestras fuerzas acumulen fuerza. Es imprescindible que seamos el engranaje, ¿no? Que desengrana, digamos, hacia dónde tumban las políticas del PSOE. Porque si no estamos nosotros, como os he dicho en la exclusiva anterior, pues seguramente van a hacer cosas que a nosotros no nos van a interesar para nada y van a intentar, ¿no? Como pasó o casi pasó cuando estaba Ciudadanos en el Congreso, que si hubieran podido, ¿no? Hubieran pactado todo con Ciudadanos y nos hubieran a nosotros, bueno, ¿vale? Entonces, creo que es muy importante que hagamos este ejercicio de recoger fuerzas en nuestras naciones para llevar nuestra voz allí, ¿no? Que a veces incluso no ha habido el debate de, bueno, pues si sois independentistas, ¿por qué estáis en el Estado? Bueno, porque de momento todas las leyes de bases tienen 85 artículos. Y alguien tiene que ir allí a defender que estos 85 artículos igual con 20 pasan, ¿no? Entonces, creo que es imprescindible que nosotros tengamos la máxima fuerza posible. Y voy a poner dos ejemplos. Una, sin los resultados electorales españoles, sin los resultados de las naciones sin Estado, el Estado español haría tiempo que estaría gobernado por PP y Vox con mayoría absoluta. Y eso es una cosa que, aunque no lo digan, yo estoy segura que todo este buenismo, ¿no? Antes hablábamos con Mario, ¿no? Yo tengo la sensación en esta legislatura que hay una directriz, ¿no? Que dice, oye, tenéis que llevaros muy bien con la gente de Esquerra Republicana. Muy bien. Son todos súper amables, ¿no? Súper bien, tal. Entonces, con vosotros más. Imagínate. Yo no estoy en sus conversaciones, solo estoy en las mías. No, ¿por qué digo eso, no? Porque ellos son conscientes que sin nosotros ellos no tendrían el gobierno. Y eso también es un factor que hace que les frene a ir más allá en el reconocimiento de la autodeterminación. Porque si todos nosotros nos autodeterminamos y decidimos que no queremos ser Estado español, el PSOE lo va a tener muy mal para volver a mandar en ningún sitio en el Estado español durante años. Entonces eso, aunque no lo digan, yo estoy segura, o incluso no lo piensen formalmente, yo estoy segura que lo sienten, ¿no? Y eso también es crea un freno al reconocimiento de nuestra esto. Pero, por otro lado, también es verdad que tengo la sensación que ahora, con este PSOE, con este presidente del gobierno que yo le recuerdo declaraciones hablando de los exiliados y los presos del procés independentista
cuando se hablaba, ¿no? desde nuestra formación de amnistía, de indulto, y decía, ¿quién controla la Fiscalía? No va a haber amnistía nunca. No, vamos a ir con los tanques a buscar a Puigdemont, ¿no? Porque a Junqueras ya lo tenían encerrado. Y luego, indulto, amnistía, acuerdo para ¿no? el FLA, es decir, todo no, porque claro, ahora tienen unas elecciones en Andalucía y lo del RPF, bueno, pero todo es posible, ¿no? Yo tengo la sensación que justamente con el presidente actual es posible un 155 y una abolición de la autonomía si no somos necesarios, y es posible un indulto y una ley de amnistía que conseguimos también gracias al trabajo conjunto con el resto de fuerzas soberanistas, que, por cierto, no está aplicada, y si mañana hubiera elecciones en Cataluña, Oriol Junqueras no podría ser candidato, porque, como decíamos también alguien antes por aquí, las estructuras de Estado son mucho más que el gobierno del Estado, ¿no? Pero creo que es importante estas cosas. Y un poco, para terminar mi intervención, decir que cuando decimos que son iguales los españoles de derechas que los de izquierdas, bueno, no es verdad del todo, pero un poco sí, porque Aznar también hablaba catalán en la intimidad cuando necesitaba los votos de Pujol, ¿no? Entonces, es cierto que ahora tienen a Vox y a nosotros no nos necesitan para nada, pero cuando hablamos de la unidad, ¿no? del Estado español, ahí sí que ellos forman un bloque que justamente pues, es el bloque que anuló la autonomía de nuestro país después de un referéndum que, bueno, evidentemente nosotros consideramos absolutamente democrático, y que vino la Guardia Civil y la Policía Nacional a pegar a nuestras abuelas para que no votaran, ¿no? O sea, este es el nivel de la unión nacionalista, ¿no? Porque esta es otra cosa que también dicen mucho, ¿no? Que es como criticarnos a nosotros todo el rato porque somos nacionalistas y luego ellos son los más nacionalistas. Pero claro, de su nación. Cada uno al final es nacionalista de lo suyo, ¿no? Pero bueno, yo creo que la lección que nosotros aprendemos del 2017 es que es verdad que hay una parte del pueblo que aún está pasando un duelo. Es decir, el duelo lo hemos pasado todos, yo incluso. Ahora hay ley de amnistía y puedo explicar que yo tuve urnas en mi garaje. O sea, que no es que el 1 de octubre los políticos o los que hacíamos política engañáramos a la gente. O sea, yo repartí urnas en mi comarca. Yo guardé urnas en mi casa. O sea, todos nos creíamos que eso podía ser un punto de inflexión, y de hecho creo que lo fue. Porque es cierto que los que estamos desde hace 50 años, yo no, pero desde que tenemos uso de razón, ¿no? Porque en mi casa mi madre era federalista y yo con 14 años le dije, ¿esto es el federalismo? Mamá, no. Todos nos pensamos, ¿no? que la lucha del movimiento independentista viene desde cuando nosotros estamos luchando para el movimiento independentista. Y creo que es cierto que el 2017 no conseguimos la independencia, pero es verdad que en ese momento hubo un punto de inflexión en el conocimiento del conflicto político, y también fue el inicio del proceso de reconocimiento de ese conflicto político, que también vino por la negociación de Esquerra Republicana y de nuestra manera de entender cómo teníamos que seguir hacia adelante para conseguir que nuestra nación sea un país independiente, que es exactamente como estáis explicando vosotros aquí, que es recogiendo fuerzas, ejerciendo todas las competencias y explicándole a la gente que si nosotros gobernamos con todas las herramientas van a vivir mejor. Y que esto no va de qué lengua hablen en su casa, ni de dónde vengan, ni de dónde han nacido sus padres, ni ellos. Que esto va de vivir mejor en nuestros países respectivos. Y para hacer eso necesitamos todos los recursos. Esto es lo que nos va a dar la fuerza social para llegar a la independencia de nuestros países. Perdón el mitin. Habéis sido muy finos con el título de esta mesa. Cara onde camina o Estado español. Cara onde carallo camina o Estado español. No. Y lo digo porque el Estado español no sabe nunca dónde camina, no tiene plan estratégico. Funciona tácticamente. Entonces, será todo lo centralista que le dejemos ser, y sus élites económicas expoliarán los territorios en la medida que les dejemos expoliar los territorios. Entonces,
funciona por presión, no por proyecto. Entonces, si tuviera un proyecto estratégico, pues seguramente ya tendría solucionados muchos problemas, entre otros el problema nacional. Y nosotros somos los que muchas veces estamos proponiendo a España su proyecto estratégico. Esa es la paradoja. Porque le estamos diciendo cómo se organizaría mejor respondiendo a su realidad material. Cuando hablamos de federalismo o confederalismo plurinacional, asimétrico, lo único que estamos haciendo es pasar a un modelo jurídico-político una realidad material. Y no una realidad material de hoy, una realidad material de siglos. Entonces, claro, esa paradoja, y a veces los catalanes suelen tener esa tentación a veces de solucionar España. No, mal. Entonces, desde la Primera República, la Segunda, siempre hay una cierta tentación. Voy a solucionar yo España. Los gallegos y los vascos, con que nos dejen en paz, nos basta. Y no es una crítica a Cataluña. No es una crítica a Cataluña, porque en este caso Cataluña puede hacer eso porque tiene una masa crítica suficiente. Tiene una masa crítica suficiente como para decirle a España, a ver, sé un poco madura, por favor, sé racional como los catalanes. En fin, yo voy a ser un poco más optimista. Voy a ser un poco optimista de la voluntad, porque habéis sido muy racionales de la razón y muy pesimistas de la razón, y voy a ser un poco más optimista de la voluntad. Y aprovechando que Carmen, la moderadora, ha hablado de marco, voy a hablar de un concepto fetiche que es sinónimo de marco, que es ventana. Las famosas ventanas. Ventanas de oportunidad, ventanas de amenaza. Las ventanas de oportunidad son las ventanas que te permiten salir y pasar a otro espacio más limpio, más amplio, más libre. Las ventanas de amenaza son aquellas ventanas que permiten a algunos entrar en tu cocina, entrar en tu huerto. Entonces, el análisis que hacemos nosotros de ventanas de oportunidad y de amenaza no es naif, no es inocente. Ya sabemos que Pedro Sánchez no se ha convertido en soberanista ni plurinacional. Y si lo dice por necesidad, porque tácticamente le conviene, porque quiere mantenerse en el gobierno. Eso ya lo sabemos. No, digamos, la experiencia que tenemos nosotros con el Partido Socialista en concreto, en general con España, es larga y tumultuosa, por decir algo. Con lo cual, a veces también nos decíamos a vosotros, no os confiéis, no os fiéis, que no conocéis, que hacerle con la consulta, pero ya vais a ver cómo parece la Guardia Civil. Bien. Va a acabar mal. Sabemos lo que son, pero sabemos al mismo tiempo que a veces esos movimientos tácticos te llevan inadvertidamente a recorrer una vía estratégica. Es decir, hay una fase, digamos, muy moral, decir, no, el infierno está empedrado de buenas intenciones. Pues es que a veces al revés, el cielo está empedrado de malas intenciones. Entonces, las malas intenciones del PSOE se les suponen, pero esas malas intenciones a veces se llevan a tener que ceder, a tener que transigir y al final a que su propia cultura política interna vaya variando. Yo no creo que es lo mismo el PSOE caoba que el PSOE, digamos, zapaterista sanchista. Yo creo que sí hay una evolución. Y no podemos tampoco analizar las cosas, digamos, desde parámetros puramente ideológicos o de experiencia de cuál ha sido la actitud del PSOE desde el año 76, que es la de siempre, digamos. Hay que analizar el momento concreto, como decía Lenin, la coyuntura concreta, el momento concreto y la estrategia concreta. Y en este momento no podemos olvidar que el gobierno actual en España llega de la mano de fuerzas que están más a su izquierda y fuerzas plurinacionales y se sostiene ahora con fuerzas que están más a su izquierda y son plurinacionales. Y en un momento, hay un señor que ahora se dedica a la comunicación, tenía un vicepresidente del gobierno que decía que era plurinacional y soberanista y estaba a favor del derecho a decidir. Es decir, eso no ha ocurrido nunca en España. Cuando digo nunca, no es el año 76, nunca. Jamás. Con lo cual, hay que leer también a veces las coyunturas concretas. Eso no me lleva a ser optimista, inocentemente optimista. Y la ventana de oportunidad no solo depende del talante o la actitud de los que están en este momento gobernando en España, sino también de coyunturas globales y de fluctuaciones electorales, de si todo el mundo sostiene o no su posición, todas las izquierdas sostienen, todos los movimientos plurinacionales sostienen. Y creo que esa ventana de oportunidad, que en nuestro caso es doble, es una ventana de oportunidad que está ligada, por un lado, al cierre de las consecuencias de un largo conflicto y a un cierre que supone la vuelta de los presos a Euskal Herria y la salida progresiva de los presos de las cárceles y la construcción de la convivencia en nuestro país, con reconocimiento de todo el sufrimiento, reconocimiento de todas las víctimas. Y en esa ventana de oportunidad sí se ha hecho un recorrido que está ya a punto de ser culminado. La ventana de oportunidad de las causas del conflicto es la que estamos hablando ahora.
Es decir, ¿es posible plantear una nueva relación con el Estado? Una relación con el Estado coyuntural, momentánea, relacionada con esta actual correlación de fuerzas, no con nuestros objetivos finales. Es decir, es un paso soberanista. Cualquier paso que se haga en la línea de autogobierno es un avance soberanista. Entonces, entendemos además que esa ventana de oportunidad vasca, que parece que estamos solo preocupados por lo nuestro, que como ya tenemos concierto, pues ya está, como tenemos concierto no nos quejamos ni nada. No, no. Que entendemos que esa ventana de oportunidad puede ser un abrelatas relativo de las cosas que quedaron atadas y bien atadas en el 78. Y ese abrelatas relativo es un abrelatas que favorece a todas las naciones del Estado. En la medida en que las naciones del Estado no entren en dinámicas de agravio comparativo, de divide y vencerás, que es en lo que va a jugar Madrid sistemáticamente, de crear contradicciones entre las naciones del Estado porque unos quieren una cosa y otros otra. Evidentemente, unos querrán concierto económico sobre todo, otros policía, otros simplemente lo que quieren es que no se les vacíen las bases, otros, como nosotros, queremos que haya un respeto a la territorialidad de nuestro país, cosa que en otros lugares no es quizá un problema prioritario. Cada uno va a tener demandas concretas, pero las bases fundamentales de cómo queremos que el Estado responda a nuestra demanda, no cómo queremos vivir en nuestro país, que eso sería un país independiente, evidentemente, pero cómo queremos que el Estado responda hoy a nuestras demandas, creo que en eso podemos establecer un espacio común que sería muy importante mantener frente al Estado. Y por eso aplaudo la iniciativa de las bases constitucionales, porque está en sintonía precisamente con el planteamiento que estamos haciendo ahora con el nuevo estatus en la Comunidad Autónoma Vasca, con el nuevo estatus, digamos, con otros ritmos en Nafarroa y con un nuevo estatus también en Iparralde, con buenos resultados últimamente y con el recientemente elegido presidente de la Mancomunidad de Iparralde, que es un miembro de Izquierda Abertzale. Porque en nuestro caso el tema de la territorialidad es fundamental. No podemos avanzar mucho en Guipúzcoa y no avanzar nada en Navarra. Es integral. Y termino ya con otra cuestión relativa, no a la ventana de oportunidad, sino a la ventana de amenaza, que tampoco hay que perderla de vista. Hay una amenaza clara, que es un gobierno PP-Vox, que evidentemente puede traer un escenario muy negativo, no solo para nosotros, porque nosotros las dos agendas estarían afectadas, evidentemente la de autogobierno, sin duda, pero también la de consecuencias del conflicto, pero creemos que ese escenario es perjudicial para todas las naciones del Estado, porque ya están apuntando maneras de lo que van a hacer. Y Vox no se va a quedar solo en cuestiones relativas a, digamos, demandas que él define como culturales, migración, feminismo, caza, pesca, tradiciones, Bertín Osborne y la paella. No se va a quedar ahí, porque hay tentaciones o de ilegalización de partidos, de reforma de leyes electorales para que dejemos de pintar las naciones del Estado, etcétera, etcétera. Con lo cual, esa ventana de amenaza también hay que tenerla en cuenta. Por eso, digamos, el planteamiento optimista que defiendo aquí se refiere a una frase que se utiliza en euskera mucho, que es eciña, equiñez, eguiña. Y eciña, equiñez, eguiña quiere decir que lo imposible se hace posible por medio de la acción perseverante y continuada, en este caso la acción política perseverante y continuada. Vou introducir pedirlles unha reflexión sobre unha frase. Antes falábamos dunha frase que introduciu no seu discurso Néstor Rego. Vou agora referirme a dúas frases que vos utilizaxedes, dous pensamentos que eu creo que merecen unha certa reflexión, non? E un compartir opinión sobre elas. Empezarei pola de Mario porque non quero deixala para o final, porque é contundente, que non temos garantizada a existencia como nación. Desde o movimento nacionalista partimos da consideración de que somos unha nación e iso é incuestionable. A túa expresión de que non temos garantizada esa existencia, até onde chega e como valorades esa cuestión? Trátase dun tema referido a unha situación política concreta, ten un alcance maior? Non sei se empeza Mario, se queremos... Sí, bien. La existencia como nación está relacionada con cómo entendemos la nación y cuáles son los elementos esenciales de la nación. Eso hay que tenerlo muy en cuenta, ¿no? ¿Cuál es digamos, los elementos nucleares que hacen que entendamos que somos una nación?
Y cada nación puede tener elementos distintos. La nación irlandesa prácticamente ha perdido ya su idioma propio, pero ha construido una identidad nacional, a pesar de que utiliza básicamente la lengua imperial inglesa, pero ha construido su nación con unos elementos que le permiten entender que existe una identidad nacional irlandesa y que luego, evidentemente, tiene posibilidades de recuperar, en este caso, su lengua. En el caso vasco, evidentemente, la cuestión de la lengua es una cuestión fundamental. Es una cuestión fundamental. Y cuando nosotros reivindicamos en el nuevo estatus, como principio esencial, el reconocimiento nacional, el reconocimiento de que Euskal Herria es una nación, no es un reconocimiento retórico, no es un reconocimiento que nos basta con que nos digan no, el Estado español es plurinacional. Vale, muy bien. ¿Existe la nación vasca? Sí, muy bien. Porque antes también lo dijeron, aunque fuera, digamos, de tapadillo, cuando decían que había nacionalidades históricas. En el fondo, claro, hay presiones militares y dicen, oiga, no puede usted decir que son nación, y estos me dicen que son nación, pues vamos a inventarnos un término que es nacionalidad. Pero evidentemente está haciendo referencia a la característica de la nación, que es su nacionalidad. O sea, es una trampa lingüística que es una trampa lingüística infantil. Luego es cierto que luego a partir de ahí lo que se hace es laminar café para todos y ya da igual que seas nacionalidad histórica porque nacionalidad histórica es Murcia y nacionalidad histórica es Albacete y lo que le dé la gana, ¿no? Entonces, ya digamos se pierde la especificidad o lo que se entiende como asimetría. Por eso nosotros cuando reivindicamos el reconocimiento nacional estamos reivindicando el reconocimiento nacional con contenidos materiales y eso supone sobre todo que por un lado en nuestro caso hay un reconocimiento de que la nación vasca se proyecta sobre 7 territorios. Y eso es una cuestión fundamental para nosotros. Es decir, la nación vasca no es el País Vasco de las 3 provincias, la Euskadi y las 3 provincias, son las 7 provincias. La parte de la territorialidad hace que, ligada a ese reconocimiento de la plurinacionalidad, o en nuestro caso de la nación vasca, haya la posibilidad de que entre nuestros territorios se establezcan las relaciones que libremente decidan esos territorios, superando las ideas de incorporación de Navarra, nos quieren anexionar los vascos a Navarra. No, los navarros decidirán lo que quieran, qué tipo de relación, hasta dónde, si quieren confederarse con las 3 provincias o no. En fin, el principio de libertad dispositiva en las relaciones entre territorios, y eso lo unimos al hecho nacional. Y otra cuestión fundamental también es la relativa a qué competencias son esenciales para la pervivencia de la nación. En educación, en lengua, para nosotros, evidentemente, son competencias que deben entenderse, sí, de forma exclusiva. Y la evolución que comentaba antes en relación con las políticas lingüísticas es muy evidente en nuestro país. Y en Cataluña parecía que estaba relativamente blindado el modelo lingüístico de inmersión y el modelo lingüístico de acceso a la función pública y también algunas sentencias del Poder Judicial también están erosionando esas competencias. Con lo cual, el hecho de que puedas tener plena competencia en educación, plena competencia real en políticas lingüísticas sería un elemento esencial para la pervivencia de nuestra nación, en el sentido de que nosotros consideramos que la lengua es fundamental para la pervivencia de la nación. Y ahí está, evidentemente, conectado con el Poder Judicial, porque al final todo está conectado con todo. Entonces dices, sí, bueno, usted tiene competencia, pero resulta que luego los jueces pueden decidir qué política lingüística se aplica, pues entonces tenemos un problema. Con lo cual, al final, siempre hay conexiones de esas competencias. Esas serían las garantías mínimas para la pervivencia nacional en nuestro caso. Derecho a la territorialidad, no imposición, y lengua y educación. Hay otra cuestión importante, y sobre todo en esta coyuntura, que es dónde se ancla el término nación, porque evidentemente estamos viviendo un renacer de la nación, un renacer del Estado. Pero un renacer del soberanismo. Le llaman a Trump soberanista, le llaman a Meloni soberanista, y los que hemos sido soberanistas desde antes y solo había soberanistas de izquierdas, te encuentras con que tienes que competir por el concepto soberanista con un señor como Trump. Porque hay soberanistas progresistas y soberanistas reaccionarios, autoritarios y xenófobos. Con lo cual, ahí también hay que estar muy atentos a que en la recuperación de la nación, el barco que flota del soberanismo no se ancle en puertos autoritarios, totalitarios y xenófobos, porque ese riesgo existe y en Cataluña yo creo que lo están viviendo en primera persona, pero nadie es genéticamente antifascista, ni los vascos, ni los catalanes, ni los gallegos, ni nadie. Con lo cual también hay que estar muy atentos a esas posibles derivas de cómo entendemos la nación. Quizá en el caso de Galicia no es tan, digamos, no está en primera línea, porque las tasas de migración también son menores, etcétera, etcétera, pero es una cuestión que hay que tener en cuenta. Y lo que nos vuelve otra vez a reforzar la idea de sintonía entre nosotros
es que nuestros soberanismos tienen bien claro en qué puerto se van a anclar, porque son cadenas muy potentes, las cadenas de ancla son muy potentes, son cadenas antimilitaristas, antiimperialistas, feministas, ligadas a la tierra, es decir, con una serie de valores que se articulan y que permiten que ese barco no se mueva con el viento fácilmente, porque puede venir un viento trampista y lleva a la nación hacia posiciones de extrema derecha, puede venir otro viento de otro estilo y te puede llevar hacia otro lado. Por eso es muy importante que en nuestro caso el renacer nacional esté íntimamente articulado y ligado con lo que estábamos diciendo ahora de antiimperialismo, no a la guerra, feminismo, amor a la tierra, conexión con la tierra, reivindicaciones ecologistas, etcétera, etcétera, etcétera. Porque eso permite que nuestra nación y nuestro nacionalismo no esté al albur de lo que sople por ahí, ¿no? Porque lo que está soplando con el término nación o nacionalista a nivel global es peligroso. Vale, bueno, yo coincido plenamente con lo que decía Mario, ¿no? de cuáles son las bases de pervivencia de nuestras naciones, ¿no? Yo creo que el hecho diferencial de las lenguas nos hace, ¿no? tener esta visión nacional tan marcada, pero sí que es cierto que creo que la pervivencia de nuestras naciones va más allá de interpelar a todos aquellos que hablan nuestra lengua propia, ¿no? Digamos que es un poco el tipo de independentismo, soberanismo que practica Esquerra Republicana, ¿no? Y vosotros también, pero en Cataluña, que es a diferencia del soberanismo, independentismo, nacionalismo que practican las fuerzas de derechas, que cada vez es más excluyente en lo que comentaba antes, ¿no? Del origen de las personas que viven en la nación, de qué lengua hablan, de sus padres, de sus abuelos, de dónde eran. Al final nuestras naciones, como no tienen las herramientas, todas las herramientas de un Estado y por tanto no pueden expedir un DNI o un pasaporte, son naciones a las cuales tú perteneces. Perdón. Son naciones a las cuales tú perteneces por voluntad propia, perteneces por adscripción propia. Tú quieres pertenecer, ¿no? al tejido social catalán o al tejido social vasco, a la nación o gallega, tiene que ser por voluntad. Nosotros ni tenemos una selección nacional que juegue mundiales, ni tenemos el poder, ¿no? de hacer una regularización de migrantes y dar un permiso de residencia, ni podemos expedir DNIs. Entonces, cuando a veces nos pasa, como decía Mario, en Cataluña estamos viviendo en nuestras propias carnes, que nos aparece una extrema derecha supuestamente nacionalista, porque yo lo dudo bastante, cuando veo los datos de voto, ¿no? de traspaso de voto en unas elecciones españolas y unas elecciones catalanas, quién vota a Alianza en unas elecciones españolas y muchos se van a Vox, o sea, dudo mucho de que podamos incluir a Alianza Catalana como fuerza independentista o como fuerza nacionalista catalana, pero cuando a ti te empiezan a aparecer este tipo de nacionalismos excluyentes, ¿no? que Junts cada vez abraza más, porque se le van, ¿no? los votantes de Alianza Catalana y cada vez se parecen más, yo creo que Alianza Catalana es la muerte del catalanismo. Es decir, llegar a una tesis en la cual solo puede ser catalán el que tiene 40 apellidos catalanes, es la muerte de la nación, es la muerte absoluta de la nación. El catalanismo ha sido siempre un movimiento abierto, un movimiento inclusivo, un movimiento, ¿no? que genera esta voluntad de que todos, Cataluña tiene que ser una fábrica de hacer catalanes, ¿no? Y la gente tiene que querer ser catalana, porque si no, es mucho más fácil llegar de otro país, aprender español, ver la roja y tener un pasaporte español que además es de los que te permite viajar a más países del mundo, ¿no? Entonces, para mí, la pervivencia de nuestra nación evidentemente está en la pervivencia de la lengua y de la cultura, ¿no? También porque nosotros, supongo que sabéis, que por Navidad le damos golpes con un bastón a un palo y nos caga regalos. O sea, eso no pasa en ningún otro sitio del Estado español.
sea, tenemos culturas y tradiciones diferenciadas y yo siempre digo, a veces no hay gente con la que ya decido no discutir o no hablar sobre el tema, pero cuando sí quiero hacerlo, le digo a la gente, es muy cansado ser independentista, ¿eh? Muy cansado. Estás todo el día intentando justificarte por qué no quieres pedir perdón cada día cuando te levantas por querer que a tus hijos les enseñen en tu lengua materna en el cole. ¿Por qué no quieres pedir perdón cada día cuando te levantas por cagar el tío en vez de que venga el Papá Noel? Es decir, ¿no? Pero esto, evidentemente, hay un peligro en el Estado español que es, como decía también Mario antes, la llegada de un PP y Vox que algunas encuestas les dan mayoría para hacer cambios constitucionales, que esto es el drama. Para mí, o sea, todo es un drama, pero eso sería ¿no? el drama absoluto, sino que desde dentro de nuestras propias naciones puede haber peligros que se carguen la pervivencia de la nación. Y son este tipo de nacionalismos que lo que cogen es, ¿no? La catalanidad es una vela, ¿no? Y lo que quiero hacer para conservarla es ponerla dentro de un tarrón de cristal. ¿Qué va a pasar? Se va a apagar, ¿no? Entonces, esto ahora en Cataluña, y para mí especialmente, casi es más grave, digamos, que lo que pueda pasar en el Estado central. Sí, a ver, si me permitides, sin ánimo, porque está en relación, é dicir, sin ánimo de polemizar, comezo por algunha cuestión que dixo, non nesta última, sino na anterior intervención, Mario. A ver, eu tamén tendo a ser optimista, non? E creo que, ademais, debemos selo, pero ao mesmo tempo creo que temos que partir dunha análise da realidade o máis axustada posível, non? Eu quero lembrar que non só o Partido Comunista, digo, porque falabas de Podemos e o seu apoio ao dereito a decidir, teórico, práctico, pero quero lembrar que non só o Partido Comunista, senón tamén o Partido Socialista de Felipe González defendía no ano 76 a autodeterminación. Defendía teóricamente a autodeterminación. O Partido Comunista mantén o tema da autodeterminación das nacións, claro, aplicou ao Sáhara, non aplica a Galiza, porque ademais é que, se entendemos o dereito de autodeterminación non como un referendo puntual, sino como un proceso de construir a estrutura nacional, a autoorganización, pois o que fai tanto o PSOE como o PC, como Podemos, é traballar todos os días contra o dereito de autodeterminación, negando o marco nacional de actuación política na práctica. Isto quer dicir que non haxa que aproveitar as oportunidades ou mesmo, como di Mario, como di Bildu, as ventas, as xanelas de oportunidade. Non, claro que sí, eu creo que xo dixen antes, xo dixeron algúns compañeiros, dicía tamén Paco, dixo Ana na súa intervención, é dicir, nós nunca caemos no ideoloxismo. Nós, se queremos avanzar para a independencia, para a soberanía do noso país, sabemos que non se fai isto repetindo 50 veces independencia ou 50 veces soberanía. Faise con políticas prácticas e con políticas tácticas. E por iso hai que aproveitar todas as oportunidades. Non é ningunha contradición ser soberanista e defender que temos que asumir máis competencias. Todo o contrario, creo que nin é unha posición tampouco gradualista, porque eu xa dixen antes, non consideramos que por esa vía gradualista poidamos chegar á soberanía, pero nós temos que fortalecer o noso país, non? Mario falaba, efectivamente, de a pervivencia da nación. Eu dicía que, se non, Galiza acaba absolutamente inane do punto de vista político, en fin, morta do punto de vista político, estamos falando do mesmo, porque ademais, nós estamos nunha situación, aquí reiterouse, de dependencia colonial do noso país, cun expolio permanente dos nosos recursos, que efectivamente pois, é unha característica, se se quere, diferencial, moito máis acentuada da Galiza con relación a Euskal Herria ou a Cataluña, que non hai unha burguesía propia que queire exercer, digamos, como clase nacional. En todo caso, hai unha certa burguesía intermediaria, pero que actúa ao servizo da oligarquía española, que nunca fixo nada por construir a nación, como aconteceu, por exemplo, en Cataluña, desde o punto de vista cultural, lingüístico, etc.
E a combinación de todos estes elementos, dese espolio dos nosos recursos, coa falta, digamos, dunha clase, dunha burguesía nacional que defendese históricamente, que o faga no presente a lingua, a cultura, pois efectivamente a nos colócanos nun risco moi evidente para a nosa nación. O tema da lingua, pois é claro, partimos en 30 anos dunha situación en que a poboación galego-falante se situaban ao 85%, entre 85 e 90%, a 30 anos despois en que se sitúan ao 50%. Hai unha caída de galego-falantes brutal e nós, efectivamente, partimos dunha concepción materialista do que é a nación, con elementos obxectivos, por iso Castelao conscientemente colleu aquela definición de nación, non porque fose a de Stalin, sino porque era a que máis adecuaba a realidade do noso país, deses elementos obxectivos, lingua, cultura, territorio, hábitos psicolóxicos, características socioeconómicas propias, lóxicamente combinado coa vontade de exercer como nación, coa vontade política tamén de exercer como nación. Para soster, digamos, esas características nacionais, pois nos precisamos de recursos de autogoberno, incluso no ámbito da lingua. Eu teño a absoluta certeza de que un goberno autonómico encabezado polo BNG iba a desenvolver un proceso de normalización lingüística que nunca aconteceu no noso país, a diferencia do que si aconteceu en Euskadi e Cataluña, de inmersión lingüística que permitise, digamos, comezar a reverter esa situación. Pero tamén estou convencido de que unha lingua nunha situación minorizada, nunha situación, ademais, de, digamos, de relación de clases como hai na Galiza no contexto nacional, non se normaliza plenamente sin que teña detrás un Estado soberano. E, por tanto, é máis unha razón para apostar pola soberanía, non? Traballar efectivamente para que poida haber unha situación de normalidade lingüística, cultural, pero tamén de normalidade de capacidade política. Eu, en relación coas ameazas, isto dá para moito máis debate. De feito, hai debate sobre isto, non? Efectivamente, para nós é unha ameaza a persistencia de anos, décadas de goberno do Partido Popular. Eu falaba desa caída de galegofalantes, non é tampouco casual, ten moito que ver coas políticas, non só coa ausencia de políticas de normalización lingüística, sino coas políticas que conscientemente desenvolveu o PP contra o galego. Por tanto, isto xa é unha ameaza ou feito de que o goberno do Partido Popular en Galiza poña o país en saldo ao servizo das grandes transnacionais, españolas ou non, para explotar todo tipo de recursos, desde os recursos enerxéticos, te falaba Pilar, do noso vento, en fin, até os recursos do subsolo, que é o novo nicho de oportunidade para todas estas grandes empresas. Que Vox é unha ameaza, que un goberno no Estado PP Vox é unha ameaza? Sí, non temos ningunha dúbida sobre iso. Nos que temos a convicción de que a mellor maneira de combater esa ameaza é precisamente fortalecendo o nacionalismo galego, fortalecendo a autoorganización e fortalecendo unha alternativa que dá saída aos intereses das clases populares do noso país e, por lo tanto, evitando que a ultradereita, que xoga de maneira habitual, digamos, cunha retórica populista, moitas veces mesmo antisistema, non teña espazo na Galiza e creo que polo de agora, de feito, conseguimos que iso fose así. E eu quero reivindicalo como un logro tamén deste país e do BNG, se me permitides, sin ánimo de estenderme moito, pero que eu teño esta teima, cando hai compañeiros e compañeiras que din na Galiza vos non ten ninguna representación porque todos están no PP. Isto non pode ser verdade, porque en Madrid hai un PP
moito máis ultra do que pode haber en Galiza, que ainda teñen a necesidade de vestirse de galeguista, ainda que sexa durante 2 semanas ao ano, hai un PP ultra españolista e ultra reaccionario, non tanto Vox ten moitísima forza. Cales poden ser as causas? Pois eu sempre digo, unha vinculada ao país e outra vinculada ao BNG. A vinculada ao país é que, a pesar de non termos un país cunha conciencia nacional que se exprese en votos de maneira tan clara como pode acontecer en Euskadi ou en Cataluña, si temos un país con conciencia de que é un pobo diferenciado, que ten a súa lingua, a súa cultura, a súa maneira de estar e de entender o mundo, e a idea de España de Vox evidentemente non calla. Choca con esa concepción que temos a inmensa maioría dos galegos e galegas. Por esa mesma razón, o PP ten a necesidade de vestirse de galeguista cando chegan procesos electorais. E a segunda, creo que xa fixen referencia a ela, é dicir, bueno, pois non somos unha forza de esquerdas soberanista, nacionalista, de esquerdas, que non lle deixamos espazo á demagoxia da ultradereita porque temos un programa de defensa da maioría social do noso país, de defensa das clases traballadoras, e que levamos conscientemente ás institucións e á rúa cando é necesario. Por lo tanto, bueno, esa é a nosa maneira de entender como se debe confrontar con esa ameaza, que supoño que é concomitante ou coincidente, polo menos en moitos aspectos, coa que tamén tedes vos, non? Perdón, vos, non vos. Vai apurando o tempo, entón temos aquí 2 preguntas por parte do público. Unha vai dirixida directamente a Néstor Rego, non sei se vos queredes tamén engadir algo máis, pero refírese á anterior intervención de Francisco Rodríguez, na que falaba de que había que aproveitar oportunidades porque algunhas batallas, como a policía toponimia ou así, só se poden gañar nun momento concreto. A luz tamén do que dice Enda sobre a Lei de Normalización Lingüística de 1983 no contexto de 2026 podería ser difícil aprobar unha norma así. Néstor, quais asuntos máis inmediatos deberíamos batallar agora antes de que sexa tarde? A ver, temos un país tan esfarelado política e económicamente que é difícil dicir esta ten que ser a prioridade. Temos que enfrontar, e vémolo todos os días, moitísimas frentes no ámbito material, efectivamente do espolio dos nosos recursos, por tanto, aí está desde confrontar o espolio eólico, o espolio enerxético do noso país, como dicía antes, o espolio dos recursos mineiros que non se vai poñer ao servizo do desenvolvemento de Galiza, senón dos intereses das grandes multinacionais. Creo que nesa liña nos estamos dando batallas e demostramos, ademais, que con tesón, con persistencia, con capacidade de movilización deste país, somos capaces de gañelas, porque acabamos de gañar a batalla contra Altri, que era un proxecto moi poderoso con todos os medios políticos e económicos detrás, e, polo tanto, si somos... Creo que si somos... se somos persistentes, se temos determinación, somos capaces efectivamente de enfrontar todas esas ameazas, pero tamén, eu dicía antes, no ámbito lingüístico, nós estamos nunha situación de emerxencia lingüística e, polo tanto, pois, do punto de vista do BNG, esta ten que ser unha prioridade. Ten que ser unha prioridade porque senón efectivamente vaísenos tamén a nación, vaísenos aquilo que de maneira moi evidente e fundamental nos constitúe como pobo. Por tanto, sen termos os recursos institucionais do goberno galego neste momento, esperamos podelos ter en breve, pois temos que utilizar os recursos institucionais que temos noutros ámbitos e os recursos sociais ao noso dispor para batallar en defensa da lingua, en defensa da normalización da nosa lingua, facelo ademais, e eu creo que isto é, digamos, unha reflexión que leva moito tempo aí, pero que se cadra hai que facer de maneira máis
máis generalizada e máis pausada, facelo no contexto dun país que ten unha lingua que non é exclusivamente deste país, que é unha lingua falada por 300 millóns de habitantes ao longo e largo do mundo, por lo tanto, aproveitando tamén as oportunidades, as xanelas de oportunidade que a nos dá a lusofonía para iso, e, lóxicamente, pois tamén a capacidade para poder decidir e xestionar elementos que son chaves para o noso presente e para o noso futuro, non? Claro, decía Paco que tería sido moito máis fácil conseguir a Policía Galega e a transferencia de tráfico, seguranza viaria e seguranza pública nos anos 90. Eu concordo totalmente, pero en todo caso, creo que nós temos tamén que ter a perspectiva que todo o que deixemos para despois probablemente ainda será máis difícil. Por tanto, vamos batallar por esas competencias ou vamos batallar por un modelo de financiamento que permita que os galegos e galegas teñamos a chave dos nosos recursos, do noso diñeiro sobre a base do concerto económico, porque ademais este é unha batalla que creo que na opinión pública, a pesar de que temos todo o resto de forzas políticas e toda a súa capacidade mediática en frente, pois a temos gañada en boa medida porque xogamos con razóns que son obxectivas e que son constatáveis e, polo tanto, pois creo que debemos persistir nesa proposta, non? Outra pregunta de Artai Gaviás, que credes que está interferindo a proposta de Rufián no proxecto estratégico das forzas soberanistas? Vale, ¿contesto yo? Me va a tocar. Empezas ti en... Creo que el tema. Vale, a ver. Creo que os va a gustar la respuesta, ¿eh? A ver, yo y desde Esquerra Republicana hemos dicho desde el primer momento que al final Esquerra Republicana es un partido catalán, un partido catalanista y se va a presentar en Cataluña con sus siglas y esta es la estrategia política de Esquerra Republicana. Dicho esto, que creo que es el tema tranquilizador del auditorio, sí que es cierto que se constata, o al menos en lo que se vive allí en las paredes del Congreso, es que hay la izquierda del PSOE vive en un momento, sobre todo la española, vive en un momento de política de brazos caídos, ¿no? De esta gente va a ganar, va a sacar 200 diputados, nos va a cambiar la Constitución y no hay nada que hacer, ¿no? Entonces, ¿cuál es la manera de que esto no pase? Pues coincido con lo que decía Néstor, que es reforzar nuestros proyectos soberanistas para ser el muro contra esta extrema derecha. Y seguramente lo que nos ha pasado es que no hemos dicho suficiente que por nosotros no va a haber nunca un gobierno de extrema derecha en el Estado español, aunque no queramos salvar España. Que no queremos. Es decir, hay que salvarla un poco porque si ahora estamos en España, igual morimos todos, ¿vale? Entonces, hay que salvarla de sí misma para que no muramos nosotros. Pero la forma de hacerlo es reforzar nuestros proyectos nacionales, que es, como decía antes, lo que está ahora mismo siendo una barrera para que esté gobernando ya desde hace tiempo la extrema derecha en España. Es verdad que está bien hacer estos debates como este que tenemos aquí, que es cómo hacemos este camino conjunto para que este no pase mientras estamos ahí, ¿no? Formando parte de este Estado. Es decir, cuando Gabriel dice, si Abascal es el ministro de Interior, va a dar igual si eres de Toledo o de Barcelona, tiene razón en ese caso. Pero la manera de combatirlo es que nuestros proyectos nacionales sean fuertes, porque son los que están barrando el paso a la extrema derecha en el Estado español. Hay que abrir un debate de cómo lo hacemos. Eso creo que coincidimos, porque si no, no estaríamos aquí, no hubiéramos estado en el Aberrieguna y no. Hay que abrir un debate de cómo lo hacemos, hay que poner sobre la mesa esta necesidad,
porque nos encontramos con que, como decía, como la izquierda española tiene esta política de brazos caídos, el tema mediático que sale cada día en prensa es un tema que pone en prensa la extrema derecha. Y es un tema que a nosotros no nos beneficia para nada en nuestros proyectos soberanistas. Y no sé, yo creo que con esto contesto la pregunta. Mira, a ver, se me permitides. A ver, eu dicía iso precisamente porque dicía isto de que a mellor maneira de confrontar coa extrema dereita é fortalecendo o soberanismo, porque eu creo que ademais é o obxectivo. Eu non sei se é tan verdade que se Abascal é ministro do Interior vai ter os mesmos problemas un señor de Toledo que un de Barcelona ou de Santiago. Dá-me a impresión de que non, porque a ultradereita é efectivamente racista, xenófoba, machista, pero ten unha característica esencial, sobre todo ultraespañolista. E eu creo que no foco estamos en primeiro lugar os movementos nacionalistas e soberanistas. De feito, claro, Vox xa levou ao Congreso, polo menos en 2 ocasións, propostas para ilegalizar as forzas soberanistas. Por lo tanto, non é que non sexamos conscientes do risco que ten que haxa un goberno desas características. A cuestión é determinar, efectivamente, como dicías, cal é a mellor maneira de combatela. E eu insisto que a mellor maneira é fortalecendo os nosos propios proxectos, que son, ademais, os que chocan de maneira moi directa con esa visión ultraespañolista de Vox. E que son, ademais, proxectos que chocan tamén con todos os outros elementos reaccionarios de Vox, é dicir, que son feministas, que son integradores, que son, en fin, que confrontan con esa idea absolutamente carca que ten Vox do que debe ser a sociedade. Dito isto, claro, efectivamente, eu creo que non estamos nin para salvar España nin para resolver os problemas á esquerda española. Non somos conscientes de que a esquerda española ten, bueno, isto que se chama a esquerda española ou a esquerda do PSOE, que xa é unha maneira moi curiosa de definirse, non somos a esquerda do PSOE, non somos unha forza soberanista nacionalista galega de esquerda, evidentemente, pero non nos definimos en relación con outros. Ten un problema de brazos caídos, efectivamente, cando eu decía que nós temos un programa de defensa dos intereses das clases populares que é o mellor antídoto contra a ultradereita, o que constatamos é que a esquerda española non o ten. E entón deixa o campo libre. E se reparades, Vox presume moitas veces de que ten voto entre as clases traballadoras e entre os obreiros. Pois claro que sí, pero entre outras cousas é consecuencia dunha esquerda española desarmada ideolóxicamente que lle deixa o campo libre a Vox. Eu non sei se nós, cando digo nós, digo as forzas soberanistas, podemos, debemos e mesmo queremos resolver os problemas á esquerda española, porque, a ver, primeiro terían que poñerse de acordo entre eles sobre o que facer e o que defender, e dá-me a impresión de que o que fan é dedicar moito máis tempo a debater entre eles, a ver quen é o primeiro da clase, o galo do galiñeiro, como queirades decirlle, e, por lo tanto, non son capaces de presentar unha alternativa. Se o que quere Rufián é chamar a atención sobre esa desfeita da esquerda española, a mí me parece moi ben. Pero claro, o problema é que nós aquí xa temos a experiencia do que significou a alianza de sectores do nacionalismo coa esquerda española. E foi un auténtico desastre que nos fixo perder, non sei se décadas, porque, bueno, pasou, pero polo menos houbo 5 anos en que o país foi moi a peor, debilitou o marco nacional e debilitouse a resposta que tiñamos que ter como país e custounos o seu tempo recuperar esa posición. Por lo tanto, nós estamos bastante vacinados frente a ese tipo de alternativas e o que traballamos é para ter unha representación maior que sexa unha mellor defensa dos intereses do noso país e que ao mesmo tempo sexa tamén un maior muro de contención frente á dereita e a ultradereita, porque nós decímolo, non sei se ao mellor non o decimos suficiente, igual tes razón, pero nós decímolo sempre que podemos, e nos depende non vai gobernar
o PP e Vox no Estado español, sin que iso signifique, lóxicamente, dar ningún cheque en branco a ninguén, non? Mario, brevemente. No, simplemente para corroborar las palabras de Néstor, sabe Monse que me gusta polemizar y seguiremos polemizando porque estamos hablando de lo mismo, estamos de acuerdo y cada uno lo ve de un sitio distinto, pero estamos hablando de lo mismo. Yo creo que la clave la has dado en la intervención y yo creo que en vuestros textos también del BNG sobre el autocentramiento. O sea, autocentramiento de nuestras naciones, reforzando nuestro proyecto nacional de izquierdas y, evidentemente, alegrarnos si las izquierdas del mundo mundial, sean españolas o sean de Nueva York o sean de donde sea, y se reúna Lula y se reúna Sheinbaum y todo lo que sea avanzar en un planteamiento de izquierdas, más o menos de izquierdas, digamos, en amplio abanico de izquierdas a escala global, teniendo en cuenta cuál es el enemigo, nos viene bien. Pero, evidentemente, la mirada y el trabajo tienen que centrarse en cada una de nuestras naciones. Y la segunda parte es que, teniendo en cuenta qué análisis hacemos en cada una de nuestras naciones, podamos recuperar la sintonía que teníamos en el 76. Fueron largos años de solidaridades complejas y difíciles, en el caso vasco y gallego, y la posibilidad que tenemos ahora de recuperar aquella sintonía y trabajar en esa sintonía, en contenidos, incluso llegar en algún momento a una sincronía, no solo a una sintonía, a una sincronía de propuestas, sería ideal. Y que esta iniciativa, Rubén, es una de las iniciativas que ayudan, yo creo que en eso. Por lo tanto, muchas gracias. Ben, infelizmente non temos tempo para moito máis, porque a mesa daría, certamente, quedaron moitos temas na carteira sin sacar. Eu non me resisto a pechar con un. Cando viña para cá, viña escoitando unha canción portuguesa fermosísima da Garota Nau, que decía: a vida pasa como un mísil, e certamente a vida pasa como un mísil. Entón, evocaba eu, camiñando, as imaxes de Carlos Varela, das que antes falaba Rubén, e se hai algo que identificamos claramente nesas imaxes co que agora vivimos no nacionalismo é o forte movimento social, o forte tecido social en todos os ámbitos. Eso eu creo que é un tesouro e explica realmente tamén a situación do soberanismo e as expectativas de futuro. Non temos para moito máis, temos que rematar que a xornada é intensa, grazas a todo o mundo, grazas á Fundación Sempre en Galiza e ao BNG por organizar esta xornada e gracias a vos por participar nesta mesa. Vai pechar, un momento, disculpade, pecha a xornada o presidente da Fundación Galiza Sempre, Rubén Cela. Bueno, eu só un minuto porque vamos a cumplir escrupulosamente co horario que tiñamos establecido. Eu só dúas cuestións e dous avisos. A cuestión, na liña tamén do que comentaba ahora ao final a Mario, é que realmente hoxe non clausuramos nada. Quer dicir, hoxe o que facemos é dar o pistoletazo de saída formal, simbólico, a un traballo que anunciou un pouco a portavoz nacional do Bloque na súa intervención. Quer dizer, e a ese traballo estamos chamados todos e todas. Ahora mesmo hai unha comisión de máis de 50 persoas que xa comezou a realizar ese estudo unha por unha de todas as competencias pendentes que podería comezar a aplicar Galiza incluso co marco actual, e hai un grupo de traballo preparando a actualización desa proposta de novo estatus político para o noso país que supere o estatus autonómico. Porén, aínda que iso xa está en marcha, ese traballo vai se levar ás bases do BNG. Ese traballo e ese debate terémolo todos e todas nas asambleas comarcais do BNG por todo o país e, polo tanto, nos meses que temos daqui ata final de ano, temos tamén hai moito traballo que facer. E os avisos
é que, bueno, este mes de abril é un mes moi especial. Comentaba antes Paco Rodríguez na súa intervención que son uns meses antes da presentación e aprobación das bases constitucionais asasinaban a Moncho Reboiras, non? E, polo tanto, como sabedes, pois este ano estamos celebrando ou conmemorando o 50 aniversario do asasinato dun militante nacionalista que matou a policía franquista precisamente pola súa defensa da causa nacional galega e da creación dunha sociedade máis xusta. Nese sentido, a Fundación Galiza Sempre, conxuntamente ca Fundación Moncho Reboiras e a Fundación Terratempo e un comité de honra organizador, vimos facendo durante todo este ano Reboiras multitude de actividades. E hoxe, esta tarde, hai unha moi importante, a que estades todos e todas convidadas, ás 5 da tarde, na Carreira do Conde, vaise inaugurar nun acto organizado polo Concello de Santiago coa colaboración destas fundacións unha estatua de bronce en tamaño real de Moncho Reboiras. Para nós era moi importante que o recoñecemento a unha figura tan relevante da historia contemporánea non só do nacionalismo galego, sino do país, pois tamén tivera unha plasmación no espacio público e eu creo que hoxe un día de ledicia saber que a capital da nosa nación vai albergar unha estatua de homenaxe a Moncho Reboiras. E outro aviso é que neste mes de abril, tamén de Lume Ferro, como inmortalizou Manuel María, cúmplese 180 anos da Revolución Galega de 1846, non? E para conmemorar ese aniversario, vamos facer toda unha serie de actividades moi importantes ao longo do ano e unha das principais vai ser este día 26 de abril, que no Teatro Principal de Santiago imos estrear un documentario dirixido por César Caramés que non vai deixar a ninguén indiferente, porque aporta moitos datos, moita información nova, que pon en cuestión moitos dos elementos da historiografía oficial a respecto de que foi, que significou realmente a Revolución Galega de 1846. Ademais, vamos a editar conxuntamente con Tempos Galiza unha edición facsímil por primeira vez de todos os números del Porvenir, con unha parte introductoria que fai fincapé nesa análise. Por lo tanto, moitas grazas a todos e a todas por vir e temos moito traballo por diante. Moito ánimo.